Moi bo día a todos. Vamos a comenzar o pleno ordinario do 30 de abril de 2018 cos seguintes puntos no orden do día. Primeiro punto. Aprobación, si procede, da acta da sesión ordinaria celebrada o día 26 de marzo de 2019. Non sei se hai algunha advertencia. Se non, entendo unanimidade. Gracias. Segundo punto. Proposta de modificación número 1 ao catálogo de estradas desta Diputación de data outubro 2017, consistente na actualización a abril 2019 na categorización como rede local para aplicación e reproducción da liña límite de edificación establecida pola nova redacción da Lei 8/2013 de Estradas de Galicia, que foi dictaminado en la Comisión de Xestión Territorial por maioría para aprobar la propuesta presentada y elevarla al Pleno para su aprobación. 6 minutos o vocero do Goberno. Ben, buenos días a todos. Gracias, señor presidente. A Lei 3/2018, do 26 de decembro, de medidas fiscais e administrativas, establece no seu artigo 15 a modificación da Lei 8/2013, 28 de xuño, de Estradas de Galicia, no referente á liña límite de edificación nos seguintes termos. Dice que no caso que unha administración teña aprobado o catálogo da súa rede en el se categoricen funcionalmente as estradas en redes estruturantes, redes complementarias e rede local segundo establecido no decreto 66/2016 do 26 de maio, polo que se aproba o Regulamento de Estradas de Galicia. A liña límite de edificación estará situada a 15 metros no caso de estradas da rede estruturante e da rede complementaria e a 15 metros, rede estruturante, rede complementaria, 7 metros na rede local. Considerando que as nosas carreteras son todas da rede local, isto modificaría, pasaría de ter unha distancia de 15 metros, como viña tendo hasta ahora, pasaría a 7 metros. E, en todo caso, o que se trae ao Pleno, a proposta que se trae ao Pleno é aprobar a modificación número 1 ao documento do título Catálogo de Rede Viaria da Diputación de Lugo, de outubro de 2017, aprobado polo Pleno da Diputación en sesión celebrada o 28 de decembro de 2017, consistente na súa actualización a data de abril de 2019, segundo anexo de cesións e incorporación de treitos de estradas que se axunta así como aplicación a todas as estradas de titularidade actual desta Diputación da súa clasificación como estradas convencionais e a súa categorización como rede local, non sendo categorizada ninguna estrada como pertenecente á rede estruturante nin á rede complementaria aos efectos previstos na Lei de Regulamento Xeral de Estradas de Galicia. Co cual, pois, se ustedes o ten a ben e votan a favor, pois pasaríamos neste punto a reducción deses 15 metros a 7 metros, que se en estradas que non ten os 3 metros de carril, pois pasaría a contabilizarse desde o eixe da estrada 10 metros desde o eixe da estrada en previsión de que eses 3 metros, entre os 7 e os 10, pois nunha futura ampliación desa carretera pois xa quedase contemplado de maneira que despois a línea de edificación non tuvese, o sea, a edificación que se construíra nesa línea dos 10 metros no futuro ensanche non quedase fora de ordenación. Isto é o que traemos ao Pleno e isto é o que propoñemos para a súa aprobación. Neste primeira intervención, nada máis. 6 minutos o diputado non escrito. Renuncio ao primeiro turno, señor presidente. 6 minutos o PNA. 6 minutos o Partido Popular. Moi bo día a todos. Ben, vai por diante que o noso sentido do voto vai a ser favorable, pero sí que aproveitando a análise da modificación que hoxe nos traen a pleno, nos gustaría facer dúas reflexións. En primer lugar, o que se pretende, despois da Lei 3 do 18
que modifica ese artigo 41, que establecía unha liña límite de edificación para as estradas convencionais a unha distancia de 15 metros, que dá a posibilidade de reducir a 7, e co informe que ustedes nos aportan aplicamos esta posibilidade. Creo que neste punto procede reflexionar sobre que vías ten a Deputación. É sabido que a rede viaria provincial é das máis extensas de España, se non é a máis extensa, non? Pero tamén é sabido as reivindicacións que este grupo leva facendo en algunhas delas, porque evidentemente non todas son da mesma categoría, algunhas son vías absolutamente estructurais e que vertebran comarcas e que comunican, bueno, pois capitais de comarca con unha afluencia de tráfico moito maior que outras, que poderían ser perfectamente pois municipais e con escasa afluencia de tráfico. É tamén coñecido que nos últimos tempos a anchura destas estradas foi moi criticado pois, por alcaldes, por voceiros, incluso por este grupo, porque, bueno, pois algunhas delas, sobre todo esas que teñen unha maior afluencia de tráfico, a anchura tan reducida, bueno, afecta a seguridade, dificulta pois en zonas forestais e agrícolas, non é que dificulte, é que prácticamente impide, non, a circulación con seguridade de vehículos que son asiduos desas estradas con turismos e eu poido incluso falar por o meu termo municipal en algúns delas incrementando a siniestralidade porque se mellorou o firme o que, bueno, ten a tendencia a que se incremente a velocidade e a anchura da vía é francamente insuficiente e incluso perigosa, non? Bueno, iso procede neste punto, e agora que estamos a piques de rematar o mandato, pois seguir reivindicando que nas mellora das infraestructuras se planifique unha anchura suficiente, pois ainda recentemente tivemos aquí a asistencia a un pleno do sector forestal, que tamén eran uns dos que reivindicaban pois a posibilidade de facernos con máis anchura de vía, insisto, sin máis obxectivo que restablecer a seguridade. A maiores diso, e tamén facendo quizá un apunte en positivo desta mellora, e se temos en conta que, bueno, unha importante porcentaxe de quilómetros das estradas provinciais contan cunha anchura de calzada de 6 metros, con importantes seccións de arcén, cuneta e taludes, e moitas destas estradas non foron adquiridas pola Deputación os terreos que poideran corresponder o que define a Lei 8/2013 do dominio público adxacente. Entonces, esa franxa de terreo de 2 metros de anchura a partir do terreo adquirido como dominio público para a construción da estrada e supón que esa franxa de 2 metros, que é esa zona de servidumbre, a cada lado da estrada comence xusto no borde exterior da esplanación e deste xeito podría interpretarse que moitas estradas cunha sección de 3 metros de carril máis os 3 metros e medio de arcén, cuneta e noiro, estaríamos incluso podendo chegar a autorizar construcións a 3 metros e medio, non? Creo que iso é positivo, tendo en conta as reivindicacións que, bueno, pois que nos demanda especialmente aos nosos veciños e veciñas. Si é verdade que, como dixemos na comisión informativa, demandábamos pois que esa catalogación de estradas que aí pode haber criterios técnicos distintos, pero especialmente pois que fixéramos unha catalogación realmente axeitada á situación da provincia, non? Pero bueno, nos anunciamos o noso voto favorable bueno, con esa reivindicación que eu creo que procede, que temos que seguir loitando porque aquelas estradas con maior tráfico e que comunican capitais de comarca teñan unha anchura como os veciños demandan e que eu creo que como a seguridade merece. 6 minutos, 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, pois agradecendo de antemao ese apoio do Grupo Popular a esta iniciativa, decir que, como decía antes, de eses 7 metros que van desde a arista exterior da carretera hasta a línea de edificación, no caso das carreteras que ten menos anchura, cóllese o eixe como referencia e súmanse 3 metros máis o que é a línea de edificación, co cual
En caso de que esa carretera se amplíe, no caso de que esa demanda do tráfico así o exixa ou a cantidade as circunstancias que exijan a unha ampliación desa carretera, sempre teremos salvaguardada pois ese carril de 3 metros en cada sentido para que se poda circular libremente. Non obstante, eu gustaríame poñer en valor o que representa esta medida, porque cando esa medida se fixo ao revés, se pasou aos 15 metros, había unha serie de construccións, había unha serie de edificacións que se fixeron nos bordes das carreteras que onde despois se aprobou o Plan de Ordenación Municipal o retranquelas a 15 metros, pois quedaron fora de ordenación todas esas edificacións. E o lógico é que se unha edificación se construye coas debidas licencias, pois nunca quede fora de ordenación. E isto posibilita que aqueles casos no que os propietarios tuvesen precisamente a súa vivienda ahora en situación de fora de ordenación, pois agora mesmo volven a telas dentro desa ordenación. Ademais, no noso rural, a línea que vai a unha distancia moi superior do que é lógico no que ven sendo na construcción habitual. Eu entendo que, como dicía usted, que esta medida é unha medida favorable e seguiremos loitando precisamente para que no futuro as estradas teñan dotadas dos anchos suficientes e dos firmes suficientes para que a demanda actual poda ter cumplida a satisfacción precisamente porque as carreteras se faen tal e como se deben facer. Así que nada máis e moitas gracias. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Simplemente para agradecer ao Servicio de Vías e Obras que haya rematado un proceso que se iniciou fai tempo. De feito, en outubro do ano 2017 foi cando se acordou por esta Diputación que o voto favorable deste diputado o catálogo da rede viaria da Diputación de Lugo e, obviamente, anunciar o meu voto a favor. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, portavoz do BNG. Anunciar o voto favorable. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Eu anunciei o voto na primeira intervención e tamén puntualizo que esta modificación afecta só a terreno rústico, co cual aínda sigue habendo reivindicacións de edificacións en suelo urbano. Quero dicir que é unha medida de menos alcance do que poidera parecernos, non? Pero aínda así a nosa valoración é positiva. Entendo que hai unanimidade por todas as partes. Terceiro punto. Moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia que aplique criterios obxectivos na distribución orzamentaria. 6 minutos o voceiro do PSOE. Bos días a todos e a todas. Moitas gracias, señor presidente. Abordamos agora unha cuestión que é reiterativa pola temática, pero que debemos abordala cada vez que coñecemos novos datos, cada vez que se avalía o comportamento do Goberno da Xunta de Galicia en relación cos concellos e cos instrumentos para habilitar recursos a estes para que desenvolvan diferentes investimentos ou iniciativas. E cada vez que o avaliamos, pois descubrimos ou redescubrimos ou, en todo caso, constatamos o uso partidista que dende a Xunta de Galicia se está facendo dos recursos do orzamento de todos os galegos e as galegas. A parte de que semella que xa os publican por obligación, non por transparencia, da dificultade que leva a facer o análise, pois cando se fai da información publicada no portal web da Xunta de Galicia, que amosa ese rexistro de convenios que son asinados en cada anualidade, atopámonos con que entre os anos 2016 e 2018 o 80% dos recursos do diñeiro que se adicou a convenios con concellos na provincia de Lugo por parte da Xunta de Galicia
foron para concellos gobernados polo Partido Popular, quedando pois un 20% restante para os concellos gobernados por outra opción política. Pero é que tampouco se fixeron os investimentos ou convenios con todos os concellos da provincia. Iso o que significa é que ao final de máis de 20 millóns de euros son os concellos os que son da mesma cor que o Goberno da Xunta de Galicia, se levan máis de 16 millóns de euros e para os outros queda unha pequena cantidade que non corresponde coa súa realidade poboacional, que non corresponde coas súas necesidades como teñen o resto de concellos. Polo tanto, dende o Partido Socialista, o que traemos é unha proposta para instar a Xunta de Galicia a que estableza uns criterios de reparto de fondos en base a criterios obxectivos que atendan á situación socioeconómica actual da provincia de Lugo e de Galicia en prol de evitar o reparto clientelar actual. Evidentemente, cando os fondos son repartidos con criterios obxectivos que atendan a extensión, a poboación, como se fai na Deputación de Lugo, co plan único, son beneficiados todos os veciños e veciñas desta provincia dun xeito ou doutro. Con esta maneira que ten de facer a Xunta de Galicia, non só quedan 19 concellos que non existen para ela, cos que non ten asinado ningún concello, senón que os 35.000 veciños e veciñas que viven en eses 19 concellos non ven como lles chegan recursos para mellorar as súas infraestructuras ou para mellorar as súas inversións. Polo tanto, consideramos xusto, necesario, imprescindible reiterar esta petición, insistir en que se precisa de obxectividade por parte da Xunta de Galicia para repartir os fondos que asigna a convenios cos concellos da provincia de Lugo, porque ese 80% en detrimento dos demais. En cuestión numérica de concellos é sinxelo, non? 80% para concellos gobernados polo Partido Popular, 20% para o resto de concellos, e non todos. Hai 19 cos que non se asina ningún convenio nos anos 16, 17 e 18, os datos máis recentes que temos. Polo tanto, presentamos esta moción que agardamos que sexa aprobada e que, dende a Xunta de Galicia, se poden impulsar tamén iniciativas ou plans como o Plan Único da Deputación, plans homoxéneos, plans que xeran igualdade e, polo tanto, que dotan de capacidade de recursos a todos os concellos para atender as súas competencias e tamén dar resposta aos seus veciños e veciñas. 6 minutos o Cerdo Benega. Deixo para a seguinte intervención. 6 minutos o Partido Popular. Teño un sonido como se se acoplara, non sei se é a sensación miña ou se se escoita ben, pero bueno. Sí, ahora está mellor. En primer lugar, a primeira reflexión en relación a esta moción, que é moi similar á que se rexistrou o 20 de setembro do 18, vamos a poñer, por suposto, en valor os convenios e a posibilidade de que as administracións supramunicipais, chámese Deputación ou Xunta de Galicia ou Goberno do Estado, poñan en marcha estes mecanismos para que os concellos, e aquí xa o enfoco así como alcaldesa, teñan os recursos suficientes para poder prestar os seus servicios e acometer as infraestructuras que consideran necesarias, toda vez que os orzamentos locales sempre, para un alcalde, van a ser insuficientes. Vaya por diante que defendemos ese mecanismo e que, en aplicación da normativa en vigor, evidentemente, continúen, se intensifiquen e, se é posible, se reforcen. En segundo lugar, vaya por diante que toda a miña intervención sexa entendida con máximo respeto a todos os funcionarios, seña desta institución, seña de outras, que obviamente, porque calquera que escoite algunhas manifestacións do voceiro socialista podría interpretarse
que, ademais, moi acaído esta reflexión, se temos en conta outra das mocións que trae o grupo que represento a este pleno, pois que a dá un partido político ou que a dá un diputado ou un conselleiro. É obvio, e creo que resultaría innecesaria esta puntualización, pero, despois de escoitalo, creo que non está mal decilo, que todos os convenios que se asinan cos concellos da Comunidade Autónoma Galega ou igual cos convenios que asinan vostedes cos concellos desta provincia, veñen cos correspondentes informes de técnicos, intervención, servicios xurídicos, etc. Iso vai a por diante, porque, de non ser así, evidentemente, no caso da Xunta de Galicia, entidade na que vostedes están na oposición, pois terían, dentro das obrigas que lles corresponden como fiscalizadores, pois a todos os mecanismos admitidos en dereito para denuncialo. Partindo da base de que todos os procedementos se axustan á lei e partindo da base de que é un mecanismo absolutamente imprescindible para que os concellos poidan prestar os seus servicios e acometer as súas infraestruturas, vamos entrar agora en máis análise. En primer lugar, cando o voceiro do Partido Socialista demanda algo similar ao Plan Único, esa demanda só se pode interpretar pois de que nunca gobernou un concello, porque se algo ten esta comunidade autónoma, de feito só son 3 en toda España, é unha cantidade moi importante destinada ao Fondo de Compensación Local que reciben todos os concellos con absoluto respeto á autonomía local. Tanto é así que ainda non encontrei ata a data ningún alcalde de ningunha cor política que critique o Fondo de Compensación Local. Ninguén o critica. De feito, era un mecanismo pacífico que todos os concellos aplaudían e aceptaban con unha gran normalidade, hasta o punto que algúns deles eu creo que empezaron a poñelo en valor cando algún representante, especialmente do Partido Socialista, empezou a demandar de que a Xunta puñera en marcha algo co Plan Único e os alcaldes tiveron que explicar, no, efectivamente, dende a Xunta de Galicia, insisto, das únicas 3 comunidades autónomas que teñen algo similar, xa ten ese mecanismo. Os criterios son obxectivos. Tamén eran bastante específicos, pero eu, evidentemente, tamén, falando como alcaldesa dun concello pequeno, ao mellor incluso nos viña ben reestudiar ou darlle unha volta a eses criterios, porque os concellos pequenos pois temos menos cantidade proporcionalmente, non? Ao mellor procedía facer un análisis con esa discriminación positiva a favor dos pequenos concellos. Pero vai a por diante tamén que eses criterios de reparto son pacíficos e negociándose ca entidade que nos representa a todos, que é a FEGAM. Entón, entendendo isto como un lapsus, ou quero pensar iso, non alguén que quere intentar confundir, e dando xa por sentado de que a Xunta de Galicia ten un fondo similar ao Plan Único, en donde moitos concellos, e se quere facémoslle o estudio matemático, pero precisamente en donde dese reparto cos criterios que aplican no Fondo de Compensación Local sale manifestamente favorecido o Partido Socialista, os alcaldes do Partido Socialista, e se quere pode comparar o que recibe do Plan Único un concello como Viveiro e o que recibe polo Fondo de Compensación Local un concello como Viveiro. Pero os números eu creo que vostede os coñece. Entón, iso vamos a apartalo do debate porque existe, está aceptado por todos os concellos, ningún alcalde, insisto, eu escoitei criticalo e vamos a respetalo e polo menos que non o quiten. Depois vamos a entrar noutro tipo de axudas. Entendo por as subvencións, as que van en concurrencia competitiva ou as que non van en concurrencia competitiva, que quero entender que vostede é o que está criticando, non? Vostede está criticando as que non van en concurrencia competitiva, porque cando se aproban unhas bases e os concellos presentamos o proxecto intentando, a veces, eu volvo a ir á miña experiencia, porque así probablemente naide pode ofendelo. Nas bases do último Plan Urbe, eu como necesidade ou prioridade, o mellor no meu concello, planificaría unha, non sei se vai a ser resolta favorablemente, que ainda está sin resolver, pero atendendo a prioridade, o mellor planteaba unha determinada obra, pero vendo as bases e sabendo en onde me pode puntuar máis, como calquer proxecto, seña dunha entidade pública ou privada, intenta
preparar un proxecto que poida ter a maior puntuación posible e poida salir beneficiada, non? As da libre concurrencia, usted impugnaría as bases, se non lle gustaran as bases, se non as impugna, damos por sentado, bueno, pois que é unha decisión política priorizar un ou outro investimento, pero tampouco entra creo que non é obxecto desta moción ou non é obxecto da filosofía ou do que vostede pretende con este acordo. Vamos, entón, aos convenios excepcionais, que é aí onde pode haber, e insisto, aínda que siga o procedimento xustificando a excepcionalidade ou todo iso que ten que xustificar intervención a Secretaría, pode haber un maior obxecto de crítica. Ben, entón eu aquí é onde lle vou a votar en contra e voulle dicir por qué. E vou intentar explicarlo e documentarlo da menor maneira posible. Iba vostede a unha anualidade en concreto e dicía dunha porcentaxe que lle parecía absolutamente perxudicial para os intereses xerais ou moi en particular para os intereses do partido que vostede representa. Ben, eu tamén lle vou ir a unha anualidade e voulle ir con números, claro. Primeiro, voulle entrar nunha anualidade na que vostedes tiñan unha capacidade de actuación maior, é dicir, onde había un pacto de goberno en donde vostedes tiñan absoluta cheque en blanco unha vez que lle cumplían o acordo a forza política que lles favorecía, que lles apoiaba no goberno, que era o Bloque Nacionalista Galego. Pois concretamente, repasado con céntimos, as xuntas de goberno do ano 2014, di vostede que nosotros chegamos ao 80%. Pois vou dicir, vostedes superáronnos. Chegaron vostedes ao 91%. É dicir, o Partido Popular, os concellos gobernados polo Partido Popular, en convenios excepcionais, non chegaron ao 10% dos recursos que vostedes repartiron. Entón, xustificando perfectamente e con números a nosa explicación, Plan único, Fondo de Compensación Local, insisto, mellorado, se o di con criterios partidistas, hacia o partido que vostede representa. Bases e libre concurrencia, ustedes non impugnan as bases, dounas por válidas. Convenios excepcionais, non lle gustan o que fai o Partido Popular, porque a mellor vostede quería que lle deran aos concellos do Partido Popular o 91% dos recursos. Eu non sei se lle deron o 80%, non teño contrastado esa cifra. Se vostede me di, tendo en conta do Fondo de Compensación Local, permíteme que dude que diga a verdade, pero non o teño contrastado, non lle podo contradicir. Ahora, todo iso que expoño está perfectamente documentado. Aquí ven o listado de todos os convenios e, se quere, repaso os con céntimos. Así que, peticións nesa dirección do partido que vostede representa, concretamente, pola xestión que o avala na Deputación Provincial de Lugo, permítame que non está legitimado. 6 minutos, diputado non escrito. Gracias, señor presidente. A verdade é que estamos nun pleno, que é o penúltimo desta legislatura, en donde, obviamente, os partidos mayoritarios utilizan toda a munición que poñen uns contra outros. A min sorpréndeme que esta moción, que xa foi presentada reiteradamente, se veña a utilizar agora contra o Partido Popular, como o Partido Popular utilizará algunha contra vostedes. Mire, a mí o que me sorprende xa non é iso. O que me sorprende é que ustedes, que levan esta legislatura utilizando os fondos públicos de forma arbitraria, clientelar e caciquil, e, desde logo, totalmente partidaria, non en vano. Xa sei que lles dá a risa, pero a realidade está aí. Non en vano estamos a falar de 8 millóns de euros en publicidade cada ano, o sea, 32 millóns de euros desta legislatura gastados en publicidade, pero non publicidade desta institución, publicidade partidaria do presidente, do secretario general, o sea, do Partido Socialista, o que, desde logo, eu creo que totalmente rechazable. E a min gustábame máis o que falaba a portavoz do Partido Popular de discriminación positiva, o que falaba o Partido Socialista durante o goberno de señor Touriño, que era reequilibrio territorial. Obviamente, esa política de reequilibrio territorial permitía que aqueles concellos que en algún momento determinado sufrían certa discriminación que a puderan contrastar ou que a puderan superar. Porque, obviamente, incluso con esos repartos obxectivos, nadie naquel momento discutiu esa política de reequilibrio territorial, eu creo que incluso todas as forzas políticas a aplaudiron. Os procedimentos, obviamente, son os que exixen a lei nun caso e no outro. Por eso mismo, en principio, a espera da segunda intervención para decidir o voto, non me parece correcto, en este momento, esta moción. Nada máis e moitas gracias.
Goberno. Moitas gracias, señor presidente. O mellor é por non ser alcalde que non conozo o Fondo de Compensación Local. Se vostede se refire ao Fondo de Cooperación Local, direille que eso sustitúe a participación que por dereito teñen os concellos nos tributos da autonomía. Co cal, o Fondo de Cooperación Local, que ninguén o criticou salvo na súa dotación, porque o que dicimos os socialistas é que, ao final, nos recursos que se aplican para a financiación con convenios se utiliza unha porcentaxe moi alta para a discrecionalidade e non a través do Fondo de Cooperación Local, pois eu creo que o que estamos falando dun instrumento que se utiliza para non desarrollar xa regulamentariamente a participación dos concellos das entidades locais nos tributos da autonomía, que, como sabemos, as fontes de financiación das administracións locais proveñen de 3 vías: os recursos propios, pola vía dos tributos e dos impostos, a participación nos tributos do Estado e tamén nos da autonomía, que non está desarrollado, que está sustituído polo Fondo de Compensación Local. Polo tanto, tampouco é un favor que lle faga ninguén aos concellos, senón que é un dereito que eles teñen. Pero se falamos dos outros convenios, dos que obedecen a outras razóns, sobre todo no ámbito da decisión política, falamos de que no ano 2016, entre o ano 2016 e 2018, a Xunta de Galicia asina 118 convenios con concellos da provincia de Lugo, pero non co 67, con 48. Vale? Entón, dende o ano 2016 hasta o ano 2018, 48 concellos recibiron un ou varios convenios da Xunta de Galicia. 118 convenios, os cales suman 20.347.362 euros. Non é un dato pois circunstancial ou unha ocurrencia de ninguén, é a información do rexistro de convenios que publica no portal web a Xunta de Galicia. Polo tanto, un dato que, dedicándolle un pouco de tempo, calquera pode analizar e calquera pode constatar. Pero, se profundizamos nesa cifra, é onde vemos que se 48 teñen convenio, significa automáticamente que 19 non teñen un convenio excepcional ou un convenio puntual por parte da Xunta de Galicia nestas anualidades, non? Pero se profundizamos máis, vemos que deses 20.300.000 euros, 16.236.000 euros son para concellos gobernados polo Partido Popular, o que significa que o 80% dos recursos que a Xunta de Galicia emprega en convenios cos concellos entre o ano 2016 e 2018 na provincia de Lugo son usados de xeito partidista. É unha decisión política. Porque non apela vostede ás bases de concurrencia competitiva, porque todo o mundo sabe como funcionan. Non? Publícano de xeito exprés, de hoxe para mañán, abres o plazo de solicitude ás 12 da noite e ás 12:15, o que non estaba avisado ou o que non sabía que días iba a publicar, pois as súas dificultades ten para que lle entren no reparto, porque son tan obxectivos que reparten por orde de solicitude, non? Polo momento en que se fai a solicitude, por orde de chegada, orde de rexistro. Por lo tanto, tampouco teñen moito de que presumir en eso. Pero o que sí hai que explicar é por que non se dota con máis recursos o tan manido Fondo de Cooperación Local que vostede di, que conta en torno a 20 millóns de euros ao ano, con máis recursos, cando si hai máis recursos para facer máis convenios. E iso é o que vimos a discutir aquí, porque Valeira, Barreiros, Becerreá, Fonsagrada, Guitiriz, Lourenzá, Meira, Muras, Navia de Suarna, Ourol, Páramo, Pedrefita do Cebreiro, Pontenova, Rábade, Rivas de Sil, Ribeira de Piquín, Samos, Triacastela ou Valadouro non teñen un convenio, ou alo menos non figura publicado no rexistro de convenios da Xunta de Galicia, que se o firmasen non creo que quixesen ocultalo.
Non? Son estes 19 concellos con 34.912 habitantes, casi 35.000 habitantes, que non ven un euro a través desa vía do convenio da excepcionalidade para atender necesidades e demandas dos seus veciños. Pero si son 48 concellos dos que 29 son gobernados polo Partido Popular, 15 polo Partido Socialista e 4 por outros. En un reparto que significa, insistolle, de 20.350.000 euros aproximadamente. Vai rematando. Bueno, pois explico no último turno, entón, señor presidente. E iso é o que lle planteamos. Pedir maior obxectividade e se queren maior obxectividade, pois doten de máis recursos ao Fondo de Cooperación Local e hai unha vía perfecta para facelo. 3 minutos o portavoz do BNG. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Tratar de forma igualitaria situacións distintas pode ser tan injusto como tratar de forma desigual situacións idénticas. Aquí o que se necesita sempre, en calquer caso, é criterios obxectivos a hora de repartir fondos, e cando son públicos, por suposto, dunha forma ineludible. E, dende logo, repartir diñeiro usando como criterio a cor política dun concello é calquer cousa menos un criterio obxectivo, máis ben todo ao contrario, é a definición de criterio subxectivo. Co cal, dende o BNG, sempre estaremos a favor de incrementar a obxectividade á hora de repartir fondos públicos dende calquera administración, seña a Xunta, un concello, a Diputación, sexa cal sexa. O único problema, de feito, vamos votar a favor desta moción. O único problema que llevemos neste caso é que hai un pouco de hipocresía, por así decirlo, non? Porque todos sabemos que participamos nesta legislatura, nesta institución, porque hai un plan único, ou pouco se aceptou a idea de ter un plan único nesta Diputación, ou incluso porque hai na Diputación de Coruña ou na Diputación de Lugo. E, evidentemente, non é precisamente pola vontade que houbera polos equipos de goberno, neste caso do Partido Socialista, ou un ourense do Partido Popular, en facer algo que se parecera a un plan único. De feito, onde gobernan solos en con maioría absoluta non hai nada que se pareza nin remotamente, non? Pero é que hai un exemplo moito máis preto disto, que é o aprobado no pleno foi o mes pasado, ou no pleno do mes de marzo, quero recordar, dos 2,5 millóns de remanentes que se repartiron, remanentes de touxerería do ano pasado, que se repartiron para os concellos da provincia, onde non se aceptou a proposta que facía o BNG de facer un reparto obxectivo, que neste caso era facelo para as estradas provinciais, pero podía ser perfectamente para incrementar ou meterllos a maiores a plan único. E o Partido Popular e o Partido Socialista uníronse para que eses 2,5 millóns non se repartiran de forma obxectiva, cousa que vai provocar que pase o mismo co que explicaba o portavoz do Partido Socialista, con os concellos teñan certos convenios polos criterios que sexa, non se sabe. Será algo que decida os presidentes ou responsables de ambos os dous partidos polos criterios que eles determinen, terán convenios e outros concellos dun color ou doutro que, polo que sexa, decidiron dúas persoas que non vayan ter convenio e non terán convenio. E iso non é obxectividade. Co cal, mal se poden dar leccións de repartos obxectivos cando despois, cando hai ocasión de facelo, se vota en contra de que iso sexa así. Bueno, vale. En todo caso, o que respecta ao noso traballo, dende logo, algúns iremos a traballar porque todas as institucións, concretamente a Diputación, siga incrementando a obxectividade do reparto en futuras legislacións, seña o posto que nos toque, seña como diputados, seña na casa, seña no organismo dos propios partidos nos que estamos militando, sempre estaremos a traballar para que na Diputación non exista ni un solo céntimo de euro que se reparta de forma subxectiva, que todo canto chega á ciudadanía seña por criterios xustos e obxectivos. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Detrás de todo isto hai un debate máis interesante, dende logo moito máis ambicioso, que é abordar a financiación local, non? E abordalo pois con responsabilidade, tendo en conta pois o que agora parece que moitos se deron conta, ou outros que levamos vivindo nestes concellos desde que nacemos e non nos vamos a marchar dali, salvo unhas circunstancias axenas á nosa vontade, que é o que lle chaman a España vacía ou a España vaciada ou os problemas de despoblación, non? Creo que procede un debate máis trascendental que non esa discusión de tú más, pero é obvio que datos hai para poñer en riba da mesa
para, polo menos no meu caso, documentar con rigor que o que estamos dicindo é a máis absoluta verdade, e facer 2 ou 3 puntualizacións. Efectivamente, a asignación económica que eu decía que se repartía con criterios obxectivos aprobados pola FEGAN é o Fondo de Cooperación Local. Pero tamén debo de citar o Fondo de Compensación Local. E probablemente no debate pois puiden explicarme mal ou vostede non quixo entenderme. Concretamente, no caso da Xunta de Galicia, dos 390, 566, 748 millóns de euros que destina ás corporacións locais, 124 corresponden aos fondos de compensación local. Por iso creo que tamén é importante citalo. E aí, dentro do Fondo de Compensación Local, está integrado tanto polo fondo base como polo fondo complementario e desas partidas é onde salen os convenios que vostede non lle gustan ou criticaba ou pretende que se faiga de outra maneira. Cando lle decía que ese fondo de cooperación local era fundamentalmente, se o queríamos analizar a que partidos beneficiaba máis ou menos, pois eu podo lle dar un dato, por exemplo, Monforte de Lemos, que recibe desta institución polo plan único 500.000 euros, recibe do Fondo de Cooperación Local 732.000 euros. Ou poderíamos citar exemplos como a propia Lugo Cidade, que dos 500.000 pasa ao 2,8 millóns. Obviamente, nos temos que centrarnos fundamentalmente nos pequenos concellos e aí, evidentemente, habría seguramente discrepancias, non? De todas maneiras, unha cousa é a concurrencia competitiva, que é a que lle citaba eu, en donde hai unhas bases, e outra cousa é a concurrencia non competitiva, que é a que dicía vostede que entraba por rexistro de entrada. E aí tamén me vou a remitir o que se expuxo no debate do ano da moción anterior, en donde o meu compañeiro, que naquel momento defendeu o alcalde de Xove, lle explicaba alcaldes e alcaldesas de outros partidos políticos que presentaron o seu proxecto e que foron concedidos. Quero dicir que non hai ningún tipo de posibilidade de vinculalo a ningún color político, porque incluso naquel debate parecía medio insinuar que se facilitaba a información de maneira distinta, non? Pero, dito isto, eu dicíndolle que no ano 14 o reparto de fondos en convenios excepcionais era de un 91% concellos Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego, e 9% para os concellos do Partido Popular, pero poido incluso facer unha relación dos mesmos marcos temporais que fixo vostede. Insisto, creo que este debate debería ir máis alá, asumir todas as forzas políticas, especialmente na era que comeza polo partido que vostede representa, en facer ese reflexo de un novo financiamento para os concellos e un novo financiamento local, especialmente para os concellos pequenos e para os que temos unha importante dispersión xeográfica. Pero no ano 16 e no ano 17, por exemplo, voulle dar os datos do ano 16, os convenios asinados por esta institución en Xunta de Goberno con esa categoría de excepcionais, os concellos gobernados polo Partido Socialista, 6.610.000 euros. Concellos gobernados polo Partido Popular, 2.750.000 euros. E concellos gobernados polo Bloque Nacionalista Galego, 680.000 euros. E concellos independentes, 60.000 euros. Que vostede, que está liderando as xuntas de goberno, como vemos, porque ademais xa non di, como diremos na moción seguinte, xa non di que a institución fixo, xa di que o Partido Socialista pagou. Pois os datos me remito de que efectivamente leccións de reequilibrio, leccións de, criterios obxectivos, leccións de que mal o fan outros e que ben o faigo eu, vamos, se quere, o ano 17, e tamén repasamos, ten aquí as datas, Viveiro, convenio de colaboración 27 de junio, 150.000 euros. Guitiriz, convenio de colaboración 8 de xullo, 250.000 euros. A Fonsagrada, convenio de colaboración do 15 de xullo. Todo isto está
perfectamente documentado. E os colores, pois son os que representan ou identifican cada partido político. Se vamos ao ano 17, facemos a mesma análise, concellos gobernados polo Partido Socialista, 3.343.000 euros. Concellos gobernados polo Partido Popular, 1,9 millóns de euros. Concellos gobernados polo Bloque Nacionalista Galego, 63.000 euros. Os concellos independentes ou non tiveron nada ou non sei si ten algo, porque vexo aquí chantada con 39.000 euros. Que vostede, que coordina e manda todo isto, nos diga a nosotros que temos que ser, pois, cun reparto obxectivo e reequilibrantes, pois, se quere voulle o que vai do ano 18 tamén. Que calquer dato que lle poña en riba da mesa, como mínimo, invitaríanlle a reflexionar sobre se é acertado abrir ese debate ou se cree vostede que pode salir reforzado, reivindicando reequilibrio na provincia de Lugo ou en Galicia, porque se nun ámbito territorial... Vai rematando. Imagínese esos porcentaxes repartindo 390 millóns de euros. Con estes porcentaxes, Dios nos colla confesados os alcaldes do Partido Popular. Tres minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Despois deste rifirrafe, eu creo que os dos partidos maioritarios debían tomar nota e aplicar a doutrina que predican nun lado e noutro. Sería o bon. Eu, permítanme unha reflexión personal, despois de analizar esta legislatura, eu podo dicir que personalmente xa estou orgulloso estes 4 anos do tempo que pasei fora do Partido Socialista, onde, obviamente, a independencia e a disciplina de partido me permitiu ter eso que é unha redundancia e independencia. Tamén me dá autoridade, non sei se moral ou política, o feito de que, como explicou xa aí, eu iba a entrar nese tema, a portavoz do Partido Popular, independientes cero. O sea, polo menos Becerrea non recibiu nesta temporada, nin este incluso estando dentro, ningún convenio extraordinario, convenios que se firman, cando se aprobaron os presupostos, e os puxenos sobre a mesa, sobre todo cos remanentes. Donde tamén aí o Partido Popular, entre comillas, ten a súa parte de culpa, porque, bueno, certo conchaveo nese reparto hai. Daí que entren algúns, por si non probablemente, tamén se non houbera conchaveo, no Partido Popular non entraría ningún, pero, bueno, é todo legítimo e lícito. Eu vai a dicir, xa o explicou usted, que mirara neses convenios excepcionais da Xunta de Goberno ou por decreto do presidente, cantos hai que non sean socialistas. Ningún. Independiente, polo menos, que a independencia que me dá de Becerrea, que nin dun lado nin do outros convenios son cero, pois reivindicalo. E é certo, e coincido co portavoz do Partido Popular, de que ese sistema das 12 da noite de integralo e tal, pero, bueno, aí polo menos avisan. É certo que chegamos sempre tarde, pero é que nos convenios que se firman na Diputación xa non avisan. Enterámonos cando se publican ou na Xunta de Goberno, cando se fai un decreto que chega tarde mal de arrastro. Eu, concretamente, incluso podo dicir que estou esperando a publicación de algún decreto que teño interés político en saber como se fixo, e todavía non me chegou eso. Obviamente, non é culpa dos funcionarios, nin quero culpar os funcionarios, a dinámica é que, pero quizás tamén sería importante, sobre todo estes temas, que conocéramos con antelación ou incluso que houbera criterios obxectivos nesta institución e os que estén gobernando na próxima legislatura, que tomarán nota ahora, para que tamén esos remanentes se repartiran con criterios obxectivos ou, como que falamos aí, con unha política de reequilibrio territorial. Porque moito enchernos a boca de España vaciada, que eu pensei que nos iban a solucionar os problemas na campaña pasada, porque votamos aí un mes que todo era España vaciada, todo era España vacía, todo era mirar para Castilla e León, para Galicia Interior, etc. E ahora, de verdad, nada de nada. Pero, bueno, as expectativas están aí e, si cuadra, nos sorprenden. Por eso, desde oído e escuitado, eu vou a anunciar, salvo que se acepta a proposta do bloque, que non se xera unha proposta, unha emenda, de que se incluya Xunta de Galicia e Diputación Provincial, a votar en contra. Se iso se admite, que esa emenda ou esa proposta do bloque, eu votaría a favor. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar. Eu non entendín que se presentase ninguna emenda,
Pero, de todos modos... Eu creo, perdón, creo que o expresou aí, ou polo menos dixo, in voce, non sei se, como aquí o regulamento aplícase cada un como parece, pois, se non vale, pero, bueno, a proposta de miña logo é esa, propoño eu. Bueno, non se admite ninguna modificación ao texto presentado na proposta do Grupo Provincial Socialista. É interesante ver como o Partido Popular reclama ou quere abandeirarse agora de abordar a financiación local. Levamos anos nós con esa bandeira na man, señores do Partido Popular. É unha pena que cando o Partido Popular aproba a ERSAL, a lei que modifica a lei de bases de réxime local que regula toda o funcionamento das administracións locais en España, que lles daba máis competencias aos concellos e menos financiación, non levantasen tamén a man. Daquela defendían, ou decían que era necesario hostigar desta maneira os concellos. Pero a realidade, e non inventei eu a frase esta de que o que é medible non é demostrable, non é discutible, ou non é interpretable, o que é medible non é interpretable, é a seguinte: dos 67 concellos da provincia de Lugo, 48 contaron con un convenio por parte da Xunta de Galicia entre o ano 2016 e 2018. 29 do Partido Popular, 19 de outras formacións políticas. Moi equilibrado. Do total de convenios asinados, que foron 18 en estas anualidades, 91 foron asinados con concellos gobernados polo Partido Popular. 27 con outros, moi equilibrado. Dos 20.347.000 euros cos que se dotaron eses 118 convenios asinados con 48 concellos da provincia, 335.000 euros sumados a 3.775.000, 4 millóns de euros, 4.100.000 euros, foron dedicados a concellos gobernados por unha cor diferente do Partido Popular. Pero 16 millóns de euros, 16.236.000 euros, o 80% dos 20.347.000 euros foron asignados a concellos gobernados polo Partido Popular. Moi xusto, moi equitativo, moi equilibrado. 19 concellos, os que me referín antes, nos que viven 35.000 veciños e veciñas, non recibiron ningún euro a través desta vía por parte da Xunta de Galicia. Isto é o que pedimos con moita sinxeleza e dun xeito moi claro. Máis obxectividade, que pode ser a través do Fondo de Cooperación Local ou a través de outros instrumentos que se habiliten para elo. Pero maior obxectividade, que significará máis recursos para todos os veciños e veciñas desta provincia. Cando os argumentos se remontan ao ano 2014, pois a verdade é que perden bastante peso porque non están moi de actualidade, o que significa que noutros sitios se fan as cousas diferentes e, polo tanto, tamén mellor. Moitísimas gracias. Pasamos á votación da moción. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a moción. Cuarto punto. Moción do Grupo Provincial Socialista sobre a conservación fluvial nos tramos urbanos dos concellos da demarcación hidrográfica Galicia-Costa. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Abordamos agora un tema de recente actualidade que está encima da mesa dos concellos e que produce pois tamén certa ou unha importante preocupación nos concellos. Concellos que veñen sometidos a unha dinámica nos últimos tempos de que cada vez máis competencias, cada vez máis obrigas, cada vez máis servicios, máis actuacións que deben desenvolver e, sin embargo, non se lles dota de máis recursos ou cando se fai unha dotación de recursos é estrepitosamente insuficiente
para poder abordar a competencia que se lles atribúe ou que se lles otorga. Recentemente vimos publicado unha instrucción a 1/2019 do 7 de xaneiro para o establecemento de directrices técnicas de conservación fluvial de carácter ordinario mediante a cal Augas de Galicia. Establece unha serie de directrices para homoxenizar e sistematizar a realización de actuacións de conservación dos tramos fluviais na demarcación hidrográfica Galicia Costa. Nesta instrucción aproveitase para recoñecer a competencia dos concellos sobre os tramos fluviais urbanos sen especificar os condicionantes que estes teñen á hora de realizar a conservación. O que en realidade significa que os concellos deben facerse cargo dunha nova actuación. En este caso, os treitos urbanos, os tramos fluviais urbanos. Pero non hai definición, como sempre, de como e con que recursos. Certo que a Xunta de Galicia anuncia unha liña de axudas de 2 millóns de euros. 2 millóns de euros aos que a provincia de Lugo corresponderían 320.421 euros. Na provincia de Lugo hai 20 concellos que están baixo a demarcación de Augas de Galicia. Polo tanto, 29 concellos entre os que habería que repartir destes 320.000 euros, o que resultaría nunha cifra, nunha cantidade de 11.000 euros por concello. Absolutamente insuficiente para atender con éxito esta situación. Polo tanto, o que planteamos dende o Partido Socialista é instar a Xunta de Galicia a que elabore plans participativos de actuación sobre os elementos naturais e que modifiquen estes censos elaborados para as actuacións fluviais, dando participación aos axentes sociais, aos axentes que actúan sobre o territorio, que teñen relación con este hábitat e con este ámbito, pero tamén os concellos que se van a facer cargo da xestión e da limpeza destes tramos urbanos fluviais que pasan polos seus concellos. E instar a Xunta de Galicia a que dote dun orzamento maior das axudas anunciadas para as actuacións nos tramos fluviais urbanos da demarcación hidrográfica Galicia Costa, que de xeito realista poida compensar as debilidades económicas dos concellos afectados pola instrucción publicada e que sexan publicadas con carácter urxente, pois non están aínda habilitadas para que poidan dispor delas os concellos. Tamén que posteriormente se inclúa nos orzamentos autonómicos de anualidades unha partida económica no mesmo senso. Polo tanto, que se dé participación aos concellos, aos axentes do territorio, que se incrementen esas axudas porque tocarían a 11.000 euros por concello na provincia de Lugo, o que é absolutamente insuficiente dun xeito claro, e, polo tanto, que cando se lle otorga unha nova competencia, unha nova obriga aos concellos, pois, polo menos que vai acompañada dunha claridade na metodoloxía, no modelo no que teñen que atender esa nova competencia e tamén de financiación para poder afrontala con éxito. Hai unha emenda presentada polo Partido Popular, unha emenda de sustitución na que propón que se inste ao Goberno do Estado e ás confederacións hidrográficas do Miño-Sila e do Cantábrico Occidental o obxecto de que elaboren directrices que establezan criterios de homoxenización e protocolización das actuacións de conservación fluvial nas concas da súa competencia, tal e como ven de facer a Xunta de Galicia na demarcación hidrográfica Galicia Costa. E a estes efectos que se teña en conta a posibilidade de poñer a disposición dos concellos mecanismos de identificación. Instar tamén ao Goberno provincial a que no ámbito das súas competencias colaborar cos concellos, especialmente cos de menor tamaño, para facilitar o cumprimento de conservación de cauces fluviais ao que lle obriga o Plan Hidrolóxico Nacional. Propónse como emenda de sustitución, e iso vai contra a filosofía ou a finalidade que persigue a proposta presentada polo Grupo Socialista, porque o que queremos é mellorar a situación que plantexa a Xunta de Galicia. Como emenda de engádega estaríamos dispostos a admitila. Considerando redundante o punto 2 de instar ao Goberno provincial que ten habilitado o recurso do que vimos de falar recentemente, ese plan único no que os concellos teñen marxe para decidir en que habilitan os seus recursos e poderían incluso
empregar parte del para atender esta competencia, pero por eso tampouco vai a quedar. A proposta sería admitir esta emenda como engádega, non como sustitución, porque evidentemente de 2 millóns de euros que para a provincia de Lugo toquen 300.000, 11.000 euros por concello é absolutamente insuficiente e creemos que é mellorable e que podemos e debemos manifestar esa realidade. Se a Confederación Hidrográfica fai unha interpretación da sentenza tan estricta e tan directora cara aos concellos da competencia como fai a Xunta de Galicia, evidentemente teremos que plantexarlle tamén que atenda con recursos esa nova obriga que asumen os concellos. Por lo tanto, se lles parece ben, admitímola como engádega, como sustitución non a admitiríamos, contaríamos co voto favorable dela tamén. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi bons días. Bueno, partimos da idea principal de que todas as axudas que poden ter os pequenos concellos son benvidas, tanto da Xunta como da Diputación Provincial de Lugo. Aceptamos que se acepte a emenda como engádega, o cal se votaría con ese engadido. Pero é necesario tamén deixar claros algúns conceptos. O primeiro é que a obriga de que os concellos coiden os treitos urbanos do río non a impón a Xunta, senón que é unha imposición do Plan Hidrolóxico Nacional, unha competencia que se atribúe a todos os concellos de España derivada dese Plan Hidrolóxico desde o ano 2001, en consoancia coa interpretación dada polo Tribunal Supremo en sentenza do 13 de decembro do 2017, no artigo 28.4. Si é certo que o día 18 de xaneiro, en virtud para ter unha colaboración máis estreita cos concellos, pois o Diario Oficial de Galicia publicou a Instrucción 1/2019, de 7 de xaneiro, de Augas de Galicia, para establecemento dunhas directrices técnicas de conservación fluvial de carácter ordinario, para levar a cabo esa colaboración e que os concellos sepan realmente o que hai que facer. Pero repito que é unha obriga establecida polo Estado, dentro dese Plan Hidrolóxico Nacional. O documento que publicou a Xunta ten como objetivo poñer en coñecemento de todos os criterios para a homoxenización e sistematización das actuacións de conservación fluvial, aclarando e protocolizando as actuacións de conservación fluvial que teñen que facer as distintas administracións competentes. Estas directrices veñen para facilitar as tarefas de conservación e limpeza dos casi 15.000 kilómetros de ríos existentes na demarcación hidrográfica Galicia Costa. Entón, o que fixo a Xunta con esta publicación foi facilitar aos concellos a súa labor identificando cales son eses tramos urbanos dos ríos aos que estaba obligado a cometer a súa limpeza e mantemento cada concello. Para facilitar tamén isto, pois o Goberno galego puxo a disposición dos municipios un detallado visor GIS na súa web para identificar os tramos ao que lles afectan estas tarefas. É necesario reseñar tamén que a demarcación Galicia Costa abrangue só o 15% do territorio, o 85% restante é competencia da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, polo tanto, sería necesario instar tamén a outras administracións a que se establezan tamén melloras similares, incluso as establecidas pola Xunta con ese visor, para que os resto de concellos afectados, que, como digo, abarcan ese 85% do territorio, pois tamén se vexan beneficiados por unhas medidas como as que tomou a Xunta na Confederación, no de Galicia Costa, na demarcación hidrográfica Galicia Costa. É certo tamén que os concellos de menor tamaño, tal como establece a Lei de Bases de Réximen Local, pois poden ter unha axuda da Diputación. Entre as funcións da Diputación está a colaboración cos concellos de menos de 20.000 habitantes. O artigo 36 da Lei Reguladora de Bases de Réximen Local así o establece, e para funcións municipais, como é o caso da limpeza deses tramos urbanos do río, pois a Diputación tamén debería implicarse, tanto a través do Plan Único como a través de outro tipo de axudas.
Por ese motivo, pois, preséntase a proposta de emenda, aceptamos, como digo, que se presenta de engádega, tendo en conta que é unha competencia que é difícil para todos os concellos, pois agradecer tamén, como non, á Xunta que poña os mecanismos e os medios necesarios para poder diferenciar precisamente cales son os tramos de río de competencia do Concello e, entre todos, poder ter os ríos en bon estado para evitar catástrofes como as que vimos recentemente. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor presidente. Non os vou necesitar. Visto que non se admiten emendas, non sei se no anterior xa me dixo obviamente que non, porque o texto era perfecto e a hipocresía total e absoluta por parte do portavoz do Partido Socialista, que impide un sitio que non fai no outro. Eu aquí voulle presentar unha emenda en boche, que non sei se é posible ou non, de acordo co reglamento, eu creo que sí, pero, repito, como a utilización do reglamento nestes 4 anos foi tamén estilo compadre, por ser suaves, eu quería que, para votarlles a favor, instar a Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil a que elabore, etc. Instar a Xunta de Galicia no punto 2 e a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil no mismo. Dese conta que non incluya a Confederación Hidrográfica do Norte. E fago intencionadamente porque sí, creo que desde sempre, independentemente incluso do color político do Goberno Central, na Confederación Hidrográfica do Norte os criterios son bastante obxectivos, non discriminatorios, incluso desde Becerrea, que ten a maioría da súa cuenca na Confederación Hidrográfica do Norte e ten un regato, para entendernos, que se suele secar na Confederación Hidrográfica do Miño-Sil. Bueno, pois ese regato impediu que se aprobara o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Becerrea por as condicións que esa confederación poñía no seu momento e agora, a pesar de solicitar unha pequena intervención tamén ese regato para salvar unha dificultad que hai para acceso a fincas, non hemos recibido nin resposta da Confederación, cando sabemos que se están tamén firmando convenios cos concellos do Partido Socialista aos que afecta esa confederación, non sei se algún do PP, pero sí cos convenios cos concellos do Partido Socialista. Entonces, como outra vez máis, ca discriminación cero, cos independientes cero, ca Becerría nin uns nin os outros, pois obviamente, se non acepta esa enmienda, votaría en contra. Se acepta a enmienda de incluir a Confederación Miño-Sil, votaría a favor. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o voceiro do BNG. Sí, o debate sobre a auga sería un debate moito máis amplio que se unhas competencias son dunha confederación ou outra, as competencias económicas, non? De axudar os concellos, e dito seña de paso, como dicía alguén do PP noutra intervención, hai que pular por un novo financiamento local para os nosos concellos debido á súa dispersión. Bueno, vamos, benvidos sexan o noso discurso desde hai moitos anos, debe ser, porque agora o PP non está no goberno do Estado e entón vai pedir financiamento local para todos os concellos e que se teña en conta o que sempre puxo o BNG cando estuvo no Congreso dos Diputados. Pero volvendo ao tema da auga, o Estado español, e concretamente tamén a Comunidade Autónoma de Galicia, estou manexando datos da Unión Europea, é o que máis incumple a Directiva Marco da Auga. Aquí falase de financiamento para os concellos, non se analiza de onde venen as maiores inversións para o Estado español e para a Comunidade Autónoma de Galicia, que é da Unión Europea, de diferentes fondos, programas LIFE, Ríos, de fondos FEDER, etc. Venen de aí. Eses cartos van chegar a esta comunidade autónoma en función de que se cumpla ou non se cumpla, ou se cumpla con máis eficiencia ou menos a Directiva Marco da Auga. Polo tanto, eu creo que este é un debate bastante bizantino, no que non se vai a chegar en ninguna conclusión concreta. Os nosos ríos, o país dos 1000 ríos, pois, desde logo que necesitan, a parte de financiamento, participación de toda a sociedade no que se vai a facer en cada un deses ríos, pois senón sempre sairán os niveles de contaminación debido a presión urbanística que se exerce sobre moitos deles, a presión industrial
colocando industrias mismo ao lado dos ríos, ese é o debate que hai que dar. Nós non temos ningún inconveniente en votar a favor esta moción que se propón aquí, pois independientemente despois chega un acordo tanto de Demetrio e Álvaro se esa emenda é de sustitución ou de engadega. 3 minutos ao vocero do Goberno. Moi ben, admítense as dúas enmendas, se les parece, leemos como quedaría ao final a parte dispositiva, porque o andar metendo en todos os lados. Acordos. 1. Instar a Xunta de Galicia a que elabore plans participativos de actuación sobre os elementos naturais e que modifiquen estes censos elaborados para as actuacións fluviais. 2. Instar a Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil a que dote dun orzamento maior das axudas anunciadas para as actuacións nos tramos fluviais urbanos das súas demarcacións, que de xeito realista poida compensar as debilidades económicas dos concellos afectados pola instrucción publicada e que sexan publicadas con carácter urxente e que posteriormente inclúan nos orzamentos autonómicos de anualidades posteriores unha partida económica no mesmo senso. Instar ao Goberno do Estado e ás Confederacións Hidrográficas do Miño-Sil e do Cantábrico Occidental o obxecto de que elaboren directrices que establezan criterios de homoxenización e protocolización das actuacións de conservación fluvial nas concas da súa competencia, tal e como ven de facer a Xunta de Galicia na demarcación hidrográfica Galicia Costa, co fin de acadar unha mellor xestión dos ríos no conxunto da comunidade. A estes efectos que se teña en conta a posibilidade de poñer a disposición dos concellos mecanismos de identificación dos creitos urbanos dos ríos cuxo mantenemento e limpeza é de competencia municipal co fin de facilitar tamén as tarefas nestas zonas e instar ao Goberno provincial a no ámbito das súas competencias colaborar cos concellos, especialmente cos de menor tamaño, para facilitar o cumprimento de conservación de cauces fluviais o que lle obriga o Plan Hidrolóxico Nacional. Se todos estamos de acordo, este sería o texto definitivo da parte dispositiva. Bueno, pódese poñer aí tamén, sí, instar a Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil. Perfecto. Pois, se non hai problema, pola miña parte tampouco seguimos afondando xa máis no asunto. Entendo que hai unanimidade. Quinto punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para que dende a Diputación se axude aos concellos que desexen iniciar proxectos de reciclaxe e compostaxe de residuos. Bueno, creo que non os vou necesitar. Cando a Xunta publicou a Lei de Residuos, marcouse como objetivo que para o ano 2020 estuveran reciclados o 50% dos residuos xerados. Neste momento estamos no 11%, no que é o caso de Galicia, e a media estatal está no 30%. Dado que nin de lonxe se acadaron os obxectivos que estaban previstos cando se creou o SOGAMA, algo indica que o sistema SOGAMA non funciona como debera funcionar. É necesario que nos dotemos de outros métodos para aumentar o reciclaxe, para facer técnicas de compostaxe, desa maneira reducir ao máximo posible os residuos que non é posible pasar por eses dous tipos de procesos. Cuestión que, ademais, abarataría dun xeito moi importante os custes que estas cuestións teñen para os concellos. Tamén é certo, é unha necesidade que os concellos en solitario, a maioría deles, a gran maioría deles, non podría afrontar para nada os custes que significa actuar nesta liña. Incluso lles terían hasta problemas posiblemente para facer os proxectos e os deseños correspondentes. Aquí o que se ven é que a Diputación, como institución que, cando menos mentes que exista, está para que axude aos concellos, sobre todo aqueles que teñen máis dificultades, pois que saque unha liña de subvencións para que aqueles concellos que queiran meterse, que queiran introducirse en sistemas alternativos aos que propón SOGAMA, o poidan facer.
facer. Neste razoamento, nós o que propomos é que no pasado mes de marzo aprobáronse unhas cantidades moi importantes de diñeiro para investir nos concellos. Nesa aprobación non iba para nada nin o para que, nin para cales concellos iba ese diñeiro, entón nós, mentres que non saibamos en que se vai empregar ese diñeiro, pois seguimos facendo propostas para que ese diñeiro redunde por criterios obxectivos para o conxunto dos concellos da provincia. Nese sentido, propoñemos 500.000 euros en liñas de subvencións obxectivas para aqueles concellos que queiran ir nesa liña, como dicía antes, o poidan facer, ben de forma individual ou ben agrupados varios concellos en mancomunidades ou co criterio que les queiran para poder levar adiante plantas de tratamento de residuos dese tipo. De momento, nada máis, é moi simple, podrá estar a favor ou en contra, votas e vemos que pasa. 6 minutos o diputado non escrito. Non está. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bons días. Me quería fazer algunha puntualización con respecto ao tratamento de Sogama, que diría a actualización do plan de xestión de residuos urbanos de Galicia actualizado efectuado en decembro de 2016 revalida os obxectivos cualitativos do presente documento original aprobado no 2011. Segundo a xeración de residuos previstos en 2020, o cumprimento deste novo objetivo implica que a capacidade de tratamento deberá acadar 245.000 toneladas. Para ello, o plan galego prevé 12 novas plantas de xestión e residuos orgánicos, unha capacidade de 15.000 toneladas, 10.000 toneladas, 7.000 e 3.500. Con respecto a Sogama, que saben desde fai tempo propoñéndolle hai unha cantidade importante de concellos que así o están facendo, a posibilidade do compostaje. Entón, con todo ese tipo de cuestións, creemos que hai unha importante participación por parte de Sogama, unha importante iniciativa no tema incluso de fazer campañas de concienciación, porque tampouco podemos olvidar que todo este tipo de cousas só se poden levar a cabo se hai unha concienciación por parte da xente. Calquera tipo de actuación no reciclaxe, na separación, se rompería se non hai unha concienciación importante por parte dos ciudadanos. E, evidentemente, os concellos teñen e temos, os que somos alcaldes, así o sabemos, a posibilidade e a obrigación de potenciar este tipo de cuestións. Por lo tanto, a nosotros nos pode parecer ben este tipo de iniciativa, pero sempre cando se elimine desta proposta definitiva, onde dice que a base os fondos da remanente de tesorería aprobados no pleno do mes de marzo de 2019 para investir nos concellos se destina unha cantidade de 500.000 euros. Nosotros faríamos unha enmienda onde a Diputación apoie plans de concellos, sobre todo de pequenos concellos, que queiran desenvolver plans de reciclaxe donde leve a reducir os vertidos, financiando estudios, campañas de separación e incluso inversións en obras e en elementos de contenerización. Se o dono da moción ten a ben aceptar esta emenda, nosotros podríamos aceptala. Do contrario, non podríamos aceptar este tipo de moción, porque creemos que a Sogama, da Xunta de Galicia, está operando, eu creo que con un bon criterio, que se está operando dunha maneira intensa en tratar de reducir e de chegar a ese objetivo do 2020, onde se reduzca incluso as previsións de Sogama son que no 2035 chegamos a limitar os vertidos ao 10%. Me parece que sería un objetivo que incluso está por encima das previsións de todos estes planes para mellorar ese tratamento de reciclaxe e de reducción de vertidos. Seis minutos o representante do Partido Socialista.
Que se me apaga. Bueno, primeiro de nada, me resulta curioso que o Partido Popular propoña engadir esa emenda na moción para que a Deputación apoie campañas, cando a Deputación leva xa traballando dende o ano 17 precisamente nese camiño, nesa senda, porque temos claro que o sistema de Sogama non é o adecuado e os datos están aí. A nivel España, bueno, non quero profundizar tampouco, pero a nivel España estamos moi ao final da cola en canto aos obxectivos de xestión de residuos que ten marcados Europa. Polo tanto, é un sistema que está sobradamente demostrado que non é eficiente. O camiño, dende logo, é a compostaxe. Nese sentido, se está traballando, como digo, dende a Deputación, dende o ano 2017. Por certo, o Outeiro de Rei non está adherido a ese proxecto, pero como 50 concellos sí que están traballando nese sentido. Decir que precisamente en base a eses datos, eses análises que se estuveron facendo na xestión de forma individualizada, na xestión dos concellos que se adheriron ao programa, se solicitou unha financiación para 4 concellos que sí que se adheriron para poñer en marcha precisamente proxectos de reciclaxe, e foi a Xunta de Galicia, inda que a financiación era do Ministerio, quen rechazou a financiación deses proxectos. Dende a Deputación temos claro que o camiño da xestión de residuos pasa pola reciclaxe dos residuos, pola compostaxe, máis tendo en conta que somos maioritariamente concellos rurais onde sería moi fácil poñer en marcha esa xestión. Sin embargo, non vamos a apoiar esta moción por 2 motivos fundamentales. Un, porque non é o momento agora de comprometerse cando se está acabando a legislatura e vai a entrar en breve un novo goberno, e porque ademais consideramos que a financiación nin é seguramente a cantidade que seña necesaria, nin é o lugar adecuado onde se teria que enmarcar. Cando houvese un concello que estuvese interesado en poñer en marcha un proxecto de forma individual, sempre pode financialo a través do plan único ou tratar de acadar un convenio extraordinario para eso. Para facer unha concurrencia competitiva fai falta tempo, para facer unhas bases, na miña opinión, fai falta máis orzamento que 500.000 euros. Así que a nosa proposta é ou deixar isto para o mandato que ven e plantexalo de forma seria como se ten previsto facer, ou en calquera caso votar en contra. 3 minutos o portavoz do BNG. Perdón. Ben, aquí, bueno, primeiro, eu creo que nunca podemos facer unha institución e culpabilizar as persoas. Eu sei o sentido que quere dicir, neste caso, o voceiro do Partido Popular, en que sentido dice, pero as persoas non teñen a culpa. É dicir, se non hai suficiente conciencia dentro da poboación para actuar de forma correcta en canto aos residuos, pois algo terán que facer todas as institucións para evitar eso, non? O que non vale como disculpa é que as persoas non reciclan ou non separan o lixo á hora de botalo. Eso non é así. Tamén, como outra consideración, é que últimamente, calquer proposta que se faga, sempre se dice que estamos no final da legislatura. Home, eso non me parece ningún tipo de disculpa. Entón, que pasa? Que o último ano de cada legislatura non se pode propoñer nada. E máis, tendo en conta que unha moción ten o peso que ten, non deixa de ser unha declaración política de intencións que se pode aprobar en calquer momento, que incluso queda aí para a seguinte legislatura, para que o goberno estea cal estea, saiba que hai unha intención política de unha institución de actuar nunha determinada liña. Apróbese ao principio da legislatura, apróbese ao final. E iso non me parece unha disculpa para nada para non aprobar ou non apoiar unha proposta deste tipo. Ben, eu vou aceptar, ou vamos a aceptar, a emenda que propón o Partido Popular e vou explicar por qué. Primeiro, porque, xa o decía agora, unha moción é unha moción, é unha declaración política. En todo caso, eu creo que, aceptando a emenda e aprobando a moción, non desvirtúa para nada o que nós queremos transmitir e, dende logo, conseguimos os obxectivos que nos tíamos previsto. Primeiro, queda claro, polas intervencións que oímos, que o modelo Sogama non funciona.
Eu creo que quedou bastante evidente, depois das intervencións feitas, que algo hai que cambiar e algo temos que mudar no que é a reciclaxe e o tratamento dos nosos residuos. Que hai que facer algo e ten que ser ese algo, lóxicamente, abanderado desde os propios concellos. Logo tamén queda claro que aquí, cando se trata de tocar o diñeiro que se decidiu gastar de forma subxectiva para os concellos, aí sí que hai unanimidade dos grupos maioritarios para dicir, a eso non me lo toqueis, gastade do outro lado, non hai ningún problema, pero ese diñeiro deixado no que xa nós decidiremos para onde queremos e en que queremos gastalo sin ter que darlle explicacións a ninguén. Insisto, o que nos interesa era remarcar esas cuestións que son de certo calado político e entón vamos a aceptar a propia emenda. Dúas detalles nada máis, e xa remato, e un non se pode, cada vez que se fai unha proposta de algo que ten unha importancia de calado político destinado aos concellos, non se pode aducir o plan único, porque entonces habría que meter todos os fondos que ten a Diputación no plan único. Aquí hai moito diñeiro que se reparte para os concellos que non vai polo plan único. Por eso, non se pode dicir, en canto propós algo, o plan único, de eso nada. Eso faríamoslo se non houber outros fondos. Pero hai fondos que van aos concellos. Entón, temos que decidir que prioridade política lle damos a ese diñeiro que non está dentro do plan único. É máis, se todos os cartos que hai para os concellos soubéramos para que concellos van e para que, inda que non foran os criterios de reparto obxectivos, este tipo de propostas xa non terían sentido. Porque non vou aquí, ou ningún grupo vai vir aquí a dicir quítenlle 300.000 euros ao Concello de Monforte e díenos para isto. Eso é moi complicado de facer políticamente. A culpa de que isto pase é por non ter a transparencia necesaria para dicir temos 2,5 millóns de euros e van ir para este Concello, para este, e van ir destinados a isto e aquelo. Se eso pasara, todo isto acabábase. Xa non tiña sentido. Pero non pasou, por eso seguiremos, queda pouco, queda un pleno nada máis. Pero cando menos, mentre que non saibamos para onde van, facendo proposicións deste tipo. É certo que posiblemente non cheguen 500.000 euros. Ou sobren, se hai concellos que non soliciten. É unha cantidade, lóxicamente, orientativa. Nós non estamos no goberno e non temos a posibilidade de facer un detalle do gasto que significaría isto. É unha cantidade de aproximación. Insisto que é unha moción de corte de intencionalidade política. Logo, despois, poden ser 500.000, 2 millóns ou 100.000, eu que sei. Xa se vería cando o goberno de turno faga esta proposta. En todo caso, é para rematar, insisto, aceptamos a proposta porque dá claro que a Sogama non funciona, que hai que facer outra cousa e que non se queren gastar cartos aprobados nos remanentes que non se sabe para onde van. 3 minutos o diputado non escrito, que non está. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí. Vamos a ver, eu en ningún momento culpei as persoas concretamente, senón o que quero decir é que para que eso se pode levar a cabo, evidentemente, unha das patas principales é a concienciación da ciudadanía. Evidentemente, se non hai separación, é moi difícil facer o reciclaje, é moi difícil facer o compostaje, facer calquer tipo de reciclaje, non? E cando dice o voceiro do Bloque que a esa cantidad non toquemos, pois, evidentemente, a Diputación ten moitos máis fondos. Entón, se pode dedicar, e tampouco teñen por que ser 500.000 euros, entón, se pode dedicar de outras partidas, e creo que tampouco se pode tocar, estou perfectamente de acordo co fondo o plan único, porque, evidentemente, a Diputación sigue tendo moita máis financiación, sigue tendo moito máis recursos para poder facelo. E cando o Outeiro de Rei non se uniu a este plan sería porque ao mellor non lle gustou. Ao mellor ustedes se teñen que fazer mirar eso, porque os concellos creo que temos a libertad de poderse unir ou non unirse. E si está unido ao plan de Sogama para o compostaje. Porque se a final da legislatura, señor do PSOE, pois creo que sí, evidentemente se pode aprobar esta iniciativa ou calquer outra. O final da legislatura non nos inhabilita mentre estamos aquí para seguir facendo cousas. E eu non podo estar de acordo co sistema de Sogama que non funciona. Me parece que o sistema de Sogama en Galicia resolveu un enorme problema para todos os concellos durante moitos anos. Se está, digamos, reorientándose, está cada día tendo máis capacidade de reciclaje, cada día ten máis capacidade
de que se vayan menos residuos avertidos, e eu creo que se están facendo grandes inversións e, desde logo, algúns concellos, pois, entre comillas, estamos bastante satisfeitos con ese plan e, desde logo, que está claro é que lle dá unha solución a todo Galicia para o tema de residuos que me parece que é bastante aceptable. Pero, bueno, nosotros, volvo a insistir, agradecemos ao bloque que acepte esa enmienda e con esa enmienda votaríamos a favor, estaríamos de acordo con esta moción. 3 minutos o voceiro do PSOE. Bueno, efectivamente, as persoas non teñen toda a culpa, polo menos, en canta a concienciación, pero si é certo que os alcaldes poden facer moito para poñer en marcha esa concienciación e, de feito, a proba está en que en toda España, moitos dos concellos que teñen unha xestión pionera e exemplar foi gracias a que o alcalde se comprometeu en facer esa concienciación e en cambiar o modelo. O modelo Sogama, non o digo eu, é unha cuestión científica, o modelo Sogama non é un modelo nin sostible económicamente nin medioambientalmente. Pero, en calqueira caso, non é a nosa responsabilidade cambiálo, sí que é asesorar os concellos, e moitos dos concellos que participaron precisamente puideron rebaixar os costes que estaban pagando por unha mala xestión, unha inadecuada xestión deses contratos de xestión dos residuos. En calqueira caso, o compromiso desta Deputación ca xestión dos residuos e coa colaboración cos concellos está demostrada, porque, de feito, se está facendo. O que non estamos de acordo é con poñer en marcha unha campaña en concurrencia competitiva neste momento e con ese orzamento. Polo tanto, deixámolo para o mandato seguinte seguir traballando nese plan que se está facendo e que precisamente foi a Xunta de Galicia quen non facilitou que se puxeran en marcha proxectos de compostaxe nesta provincia, o negar esas subvencións que foron solicitadas dende esta Deputación. Un minuto para rematar. Sí, moi breve. Bueno, pero coa emenda que se acepta xa non existe esa liña de subvención de concurrencia competitiva. Teóricamente terían que ir a outro tipo de fondos, co cal non lle vexo inconveniente para que se votara a favor por parte do Partido Socialista, pero, bueno, non pasa nada, que cada un ten a posición que quere. Ben, comparto ca voceira do Partido Socialista, eu iso teño claro, pode ser debatible, habrá distintas opinións, que o modelo de Sogama non é sostible, pero, sobre todo, que os datos indican, como dicía ao principio, que non funciona. É dicir, se contaba que se fora o 50%, estamos no 11%, e a media estatal é o 30%, que o modelo non funciona, que falla, que non vai ben, non? Co cal hai que cambiálo. Pero, bueno, insisto que é opinable, nós xa tivemos claro desde o principio que non iba a funcionar, outros pensaban que podía funcionar, pero ahora hai certo consenso, por así dicir, pacífico, como se dixo antes, que o modelo de Sogama non é o correcto. Bueno, é que conste que cando nós propoñíamos o que agora retiramos de que se collera diñeiro dos remanentes que se aprobaron outro día, insisto, por se non quedou claro, é porque aí hai diñeiro aprobado que xa é dos concellos. Non hai que quitalo de outras partidas ni nada, non hai que facer transferencias de crédito, non hai que facer nada. Temos un diñeiro aprobado que é para os concellos que non sabemos para onde van. Entón, nós, de forma totalmente lícita e creo que hasta leal, dicimos, pois que vaya para isto. Ventres que non se sabe para onde vai, pois seguiremos propoñéndolles destinos. Que nos interesa aprobar a moción e retiramos esa parte, pois retiramos, non pasa nada. Que a Diputación se implique dunha forma máis directa, se está facendo de forma máis intensa aínda, lóxicamente no seguinte mandato, e esperemos que dentro de 4 anos este problema seja moito menor do que é agora. En todo caso, nada máis, bueno, que isto sirva para intentar solucionar un pouco ou mellorar o problema. Pois, debatida a moción, pasamos á súa votación. Votos a favor? Debatida a moción, pasamos á súa votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Abstención unha, non? Aí, 12, sí. Abstención, sí que non está. Sexto punto.
ao Ministerio de Xustiza a creación do xulgado de primeira instancia e instrucción número 3 de Viveiro. 6 minutos o voceiro do BNG. Ben, traemos unha vez máis unha reclamación dun servizo público, unha reclamación, neste caso, á Administración de Xusticia, e tamén, unha vez máis, unha reclamación dun servizo na comarca da Mariña, e é relativo aos xulgados de Viveiro, porque os xulgados de Viveiro están entre os máis saturados de Galiza. Hai un informe do propio Ministerio de Xustiza que dice que superan o 200% de carga de traballo e forman parte tamén do 34% de xulgados galegos que soportan máis traballo do que poden asumir. Estamos a referirnos ao xulgado número 1 e número 2 de Viveiro. Hai que ter en conta que estes dous órganos xudiciais atenden a máis de 45.000 habitantes: Ourol, Vicedo, Viveiro, Xove, Cervo, Burela e Foz. E tamén que o xulgado número 1 ten, ademais das competencias ordinarias, as de Rexistro Civil, e o número 2 funciona tamén como xulgado de violencia sobre a muller. Polo tanto, a creación do xulgado número 3 axudaría a desconxestionar esa gran cantidad de pleitos que tramitan a diario estes dous órganos xudiciais. Pero, a maiores, incidiría favorablemente pois na situación que están padecendo moitas mulleres vítimas de violencia de xénero e vítimas de malos tratos, tendo en conta que tampouco en Lugo existe o xulgado de violencia que tantas veces desde o BNG reclamamos, seguimos e seguiremos reclamando. Pois, como dicen os propios traballadores e traballadoras do xulgado, que son quenes nos propiciaron toda esta información que ven nesta moción, dicen que as mulleres denunciantes de malos tratos que comparecen no xulgado e que a día de hoxe non reciben atención digna debido á carencia hasta dunha sala de espera para acoller as mesmas e as súas familias. Iso denuncian os membros da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional fronte á violencia de xénero en representación do xulgado de violencia sobre a muller de Viveiro. Polo tanto, a creación do terceiro xulgado en Viveiro sería o máis eficiente para descargar o traballo do número 1 que xestiona o Rexistro Civil e o número 2 que, como digo, ten competencias a maiores en violencia de xénero. Esta petición dun terceiro xulgado estaría justificada tamén polo enorme volumen de asuntos que contemplan as estadísticas do Consello Xeral do Poder Xudicial, donde se justifica desde hai moitos anos a creación deste terceiro xulgado. E tamén o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza leva 15 anos solicitando ao Ministerio unha dotación orzamentaria para a creación do xulgado de primeira instancia e instrucción número 3 de Viveiro. Polo tanto, o que solicitamos, esperamos que seña unánime esta solicitude, é instar ao Ministerio de Xustiza a creación do xulgado de primeira instancia e instrucción número 3 en Viveiro coa correspondiente dotación orzamentaria. 6 minutos o diputado do Partido Popular, o portavoz. Bos días a todos e todas. Ben, pois nós estamos de acordo parcialmente co Bloque Nacionalista Galego en relación a este asunto. Por unha cuestión, porque non estamos de acordo coas cifras que manifesta o Bloque Nacionalista Galego sobre o exceso no volume de asuntos. Certo é que é unha cuestión problemática, non só polo colapso existente nos xulgados, sobre todo nos xulgados de primeira instancia, ambos os dous xulgados de primeira instancia teñen un exceso no número de asuntos. Falábase incluso de 3.000 asuntos pendientes de resolver a comezos do ano 2019, pero principalmente para nosotros o problema máis grave é a parte que afecta a xurisdicción penal. Como ben dixo o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, son as vítimas da violencia machista as que as portas da instrucción dunha causa penal se ven máis prexudicadas, efectivamente, por este colapso existente na xurisdicción civil que arrastra a xurisdicción penal. Non porque o número de asuntos penais excedan dos que ten como capacidade ese xulgado, pero sí polo problema da xurisdicción
civil. A moción, pois, como decimos, entendemos que é aceptable, pero o BNG fala dun volume de asuntos do 200%. Nosotros creemos que eso non é así, non porque nós o pensemos, senón porque o propio Consello Xeral do Poder Xudicial ten manifestado que o volume de asuntos é do 102%, é dicir, non do 100%. Hai que tomar como media esa cifra que se produce cada ano. É dicir, se collemos o volume de asuntos que hai atrasados e a eso lle sumamos os asuntos que entran cada ano, tanto na xurisdicción civil como a penal, evidentemente nos dá o 200 ou 300%. Pero o que hai que ter en conta é que hai un retraso xudicial e, ao mesmo tempo, siguen entrando asuntos cada ano. Isto dicímolo porque o Consello Xeral do Poder Xudicial elabora unha serie de módulos, unha serie de topes, digamos, de cifras para medir as cargas de traballo dos órganos xudiciais que entrou en vigor en data 28 de decembro do ano 2018 e se publicou no Boletín Oficial do Estado do día 29 de decembro. Entón, para aqueles xulgados que teñen competencia en materia civil e penal, como é o caso dos xulgados de Viveiro, os módulos de entrada de carga de traballo establecense para os asuntos civiles en 680 asuntos ao ano. E para os asuntos penais, o que dice o Consello Xeral, insisto, estou reproducindo os datos tanto do Ministerio de Xustiza como do Consello Xeral do Poder Xudicial. O que di para os asuntos penais o Consello Xeral do Poder Xudicial é de 1.000 asuntos penais por ano, o módulo de entrada. Tomando en consideración esas dúas cifras, 680 para os civiles e 1.000 para os penais, cal é a situación? Pois a situación é que de asuntos civiles, efectivamente, entran máis dos que poden enxuiciar os xulgados do civil, é dicir, entrarían uns 810 por ano, temos 680 que é o tope, e iso suporía o 119%, é dicir, iría pasado o 19% da súa capacidade. E nos asuntos penais, que estamos dicindo que a cifra que manexa o Consello Xeral do Poder Xudicial é de 1.000, a entrada de asuntos penais serían 848 por ano, é dicir, non chegaríamos ao 100%, estaríamos no 85%. Eso supón, sumando esas dúas cifras e dividindo polos dous órganos xudiciais que existe, o dato que nos ofrece o Consello Xeral do Poder Xudicial. Por eso din eles que están no 102%. Non significa iso que non haxa que votar a mau por estes xulgados. Por qué? Porque hai un retraso, efectivamente, nos asuntos moi importante e hai que telo en conta. E, como dicimos, as principales perxudicadas son aquelas víctimas de violencia machista, pois que chegan ao xulgado e, lóxicamente, pois non son atendidas como deberan ser. Un asunto civil pode esperar, é dicir, 15 días, 20 días máis ou menos. Evidentemente, unha víctima da violencia machista pois xa bastante perxuicio ten con ter que ir aos xulgados e ainda encima ten que agardar. Decimos isto porque, á luz dos recentes módulos publicados en decembro do ano pasado, e tendo en conta a estadística que elabora o Consello Xeral do Poder Xudicial, pois non estaría, según eles, non se estaría na situación de crear un novo órgano xudicial, senón de buscar unha situación de reforzo, ben con un xuiz de apoio, evidentemente, e un letrado da Administración de Xustiza de apoio e os seus correspondentes funcionarios para tratar de buscar unha solución. O que sí é certo é que aos xulgados de Viveiro lles hai que buscar unha solución porque, evidentemente, esta situación de retraso e de colapso que padecen, pois hai que desbloqueala canto antes, insisto, ben se o Ministerio de Xustiza acorda crear un novo órgano judicial ou, de outro xeito, cunha situación de reforzo. Recientemente, nos últimos casos de creación de novos órganos judiciais que temos na nosa comunidade autónoma, veuse producindo cando exceden do 140% no módulo de entrada. Esta circunstancia xa, decimos, non se dá en Viveiro, pero non significa que nosotros non esteñamos de acordo en que haxa que buscar unha solución ao retraso que padecen tanto os xulgados de primeira instancia como de instrucción, que son mixtos no caso de Viveiro. Nada máis por esta primeira intervención. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Bueno, pois, efectivamente, nos concordamos en que
a necesidade dese xulgado número 3 non é tan urxente como o si o é, por exemplo, en outras zonas, como pode ser Sarria ou como pode ser Lugo. En calqueira caso, imos apoiar esta moción, pero sí que quería facer o comentario que iso foi o que sí que realmente nos transmitiron é a necesidade de espacio neses xulgados. Vimos fai pouco, recentemente, fotografías na prensa das salas de espera as que teñen que utilizar as mulleres que van denunciar un maltrato e é absolutamente indignante. E é máis indignante cando sabemos que, dende o ano 2012, o Concello de Viveiro iniciou os trámites para ceder un local á Xunta de Galicia para ampliar eses xulgados, que foi comunicado despois de todo o procedimento de cesión en decembro de 2015 á Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xusticia. E, desde entonces, o Concello está esperando a que a Xunta reciba ese local, un local de casi 800 metros cuadrados que lle permitiría ter espacio para o arquivo, que está ahora mismo nunha situación de saturación e que, ademais, encima, obliga as mulleres víctimas de violencia de xénero a ter que ocupar ese arquivo como sala de espera, cando están denunciando. Así que nos apoiamos a moción porque, bueno, positiva, si se consigue un xulgado estupendo, pero creemos que é prioritario que a Xunta de Galicia reciba ese local para facer a ampliación correspondiente do xulgado que existe agora e facer máis cómoda o traballo cotidiano. E, ao mesmo tempo, facer notar que o retraso que hai ten máis que ver ca mala xestión, precisamente, pois despois desa folga que viña a reclamar unha xestión adecuada da xusticia que non se fixo, non se está cumplindo con ese plan que propuso a Xunta precisamente para recuperar as horas perdidas e poñer máis o día o número de expedientes. En calqueira caso, pois, facendo esas anotacións, apoiamos a moción. O diputado non escrito non está. 3 minutos o voceiro do BNG. Ben, para agradecer esa proposta, bueno, o apoio que acaba de mostrar por parte do Partido Socialista, entendo tamén o apoio do Partido Popular, entendo que todos eses datos que acaban de aportar na súa intervención venen a decir o mismo, que xustifican a necesidade dun terceiro xulgado. E con respecto ao local, efectivamente, sí que somos conscientes de que existe ali un local ao lado, tal como dixeron as propias traballadoras e traballadores, xa fora ofertado á Xunta, se non o comunicaron en días pasados que estuvemos ali, non? Por iso xa digo, todos eses datos eu creo que xustifican a necesidade dun terceiro xulgado de primeira instancia de instrucción, independentemente pois de outras necesidades que haxa noutros concellos da provincia con este tema. Pola nosa banda, pois nada máis. Creo que entendo que o voto é unánime, non? É favorable. Nada máis. Non, o diputado non escrito non está presente. ¿Por qué? ¿Por qué? Falta Argelio, falta... Bueno, pero... Son abstenciones. Sí. Esperamos un minuto. Sí, por ausencia. A ver si veña. Bueno, non se acabará o turno, esperamos 2 minutos a ver se veñen e se non, pois, votamos. Que sigue sin haber unanimidade, falta o diputado non escrito. Unha abstención por ausencia. Si es que bueno. Bueno, 7º punto. Como? 3 veces. Non entendo. Preguntábamos se non se votaba, contaste desos votos a favor, pero non seguistes preguntando. Non, nos abstémonos.
Vamos a ver, é que eu estaba preguntando cal era a intención de voto. Vamos a repetir a votación, perdón. Eu tamén entendí que había tamén unanimidade. Ben. Votos a favor da moción? Pois si, agora está aquí, si. A ver, votos a favor da moción? 15. Abstencións? 15 imposible. 13. Non que 12. 13. 13, 12. Sétimo punto. Moción do Grupo Provincial Popular de apoio ao recoñecemento das festas parroquiais galegas como Patrimonio Cultural Inmaterial de Galicia. 6 minutos o vocero do Partido Popular. A presentación, os 6 minutos non van a facer falta porque creo que é bastante clara a petición. Unha iniciativa que sale da Asociación Galega de Orquestas, unha asociación que leva traballando a prol de defender os dereitos das entidades empresas de xestión cultural e das empresas culturais, e a reivindicación vai enmarcada da posta en valor e do recoñecemento de toda a aportación dun fenómeno que creo que todo o mundo recoñece máis. Creo que seguramente a maior parte dos que hoxe estamos aquí en algún momento da nosa xuventude ou non tan xuventude participou e colaborou na súa parroquia ou no seu concello na organización destes eventos. Hai unha parte máis vinculada ao ocio que poidera ser a mellor máis prescindible, pero sí que levan implícito, e aí o recoñece desde todas as asociacións de comerciantes, negocios dos pequenos concellos, por suposto, tamén esa parte social, a ninguén se nos escapa, que as persoas que durante anos víronse obrigadas a apartarse ou a marchar a vivir lonxe do concello onde naceron, si en algún momento teñen opción de elexir as vacacións, nun porcentaxe moi amplio fano coincidir co que é realmente un fenómeno social que é a festa da súa parroquia. A Asociación Galega de Orquestas ven de iniciar unha recollida de sinaturas en donde xa están próximas, iniciounas concretamente no meu concello, en Mondoñedo, no pasado mes. A recollida de sinaturas está preto xa das 10.000 e teñen previsto, cando remate, todo a temporada estival, que é, sen dúbida, unha época en donde as festas se multiplican, poder continuar recolléndoas, entregándoas nas institucións, nos órganos que teñen capacidade para decidir, ben seña a nivel nacional, a nivel galego e tamén, por que non, a nivel provincial. Esa é a nosa petición, que a corporación desta institución mostre o recoñecemento ás festas parroquiais galegas como Patrimonio Cultural Inmaterial de Galicia na súa categoría de ben de interés cultural. Ha iniciado tamén un expediente cos correspondentes informes, creo, se non recordo mal, feitos por a Universidade da Coruña, e que a Deputación colabore con esta asociación que promocione e divulga a recollida de sinaturas para apoiar esta solicitude que creo que afecta a toda Galicia, pero moi especialmente a nosa provincia. 6 minutos o vocero do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Compartimos en gran medida a reflexión que acaba de facer a voceira do Partido Popular e que tamén se fai referencia a estas cuestións na exposición de motivos desta moción. Entendemos que, efectivamente, as festas parroquiais e patronais
de Galicia poñen en valor parte da nosa cultura e forman xa tamén parte das nosas tradicións, e hai que recoñecer tamén o impulso, o traballo que levan facendo esa labor encomiable por parte da Asociación Galega de Orquestas, que pretenden promocionar e divulgar a festa popular galega e impulsala de tal xeito que sexa recoñecida como patrimonio cultural inmaterial de Galicia. Algo terá que ver con todo isto tamén a Lei de Espectáculos de Galicia, pero en todo caso ese non é un tema a debatir neste momento, e máis aló de que se trate dunha iniciativa un tanto oportunista por parte da voceira do Partido Popular despois desa xuntanza de orquestas que se fixo en Mondoñedo. Nese tributo a verbena nos deixamos estas cuestións a marxe e se nos gustaría apoiar a moción. Tamén é certo que lle vimos de presentar enmenda de sustitución. De sustitución, non sei se ya fixeron chegar. Non, bueno, é moi leo ya, se lle parece ben, porque non ven a sustituir a totalidade dos acordos, sino que ven a puntualizalos. No primeiro deles mantén o corpo do acordo, tal e como vostedes o presentan, e simplemente, sí, podemos ya chegar esta copia que nos deixaron aquí. Sí, pois non me va a ver ninguén, non ya chegaron. Bueno. O único que engadimos despois do texto que vostedes teñen no primeiro punto sería instar a Xunta de Galicia que realice os trámites oportunos para que se acabe dito recoñecemento, entendendo que isto si é unha cuestión que debe de levar a cabo a Xunta de Galicia, e no segundo non varía para nada o que vostedes propoñen. E no segundo dos acordos, suprimimos a parte final, explícolle con que finalidade. Dice que a excelentísima Deputación Provincial de Lugo colabore coa Asociación Galega de Orquestas nas accións que desenvolvan para que as festas parroquiais galegas sexan recoñecidas como patrimonio cultural inmaterial de Galicia, coa finalidade de que tal vez haxa que desenvolver máis accións que non só se limiten a unha parte de recollida de firmas e que a Deputación de Lugo, pois, nese caso tamén poida estar presente, non facelo como promotor, senón como colaborador, que creo que é o que lle corresponde ás institucións neste caso. E pola nosa parte nada máis, se nos aceptan as enmendas, votaremos a favor con gran gusto. 6 minutos, diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Simplemente para anunciar o voto a favor. Gracias. 6 minutos, o voceiro do BNG. Si, a nos parecenos interesante a grandísima importancia que tenen como dinamizadores da nosa sociedade as festas parroquiais, que é algo que se perde na noite dos tempos, moi relacionado, bueno, xa retrocedendo siglos e miles de anos atrás, como a todas as colectividades, que facían unha festa na época da recollida, das colleitas, cousas así. Podíamos discutir a verbena se é unha tradición ou unha costume, porque non é o mismo tradición que a costume. Normalmente se chama todo tradición, aunque hai 15 anos que se fixera, iso é logo que non é tradición. Bueno, sería outro debate máis amplio. Apoiamos totalmente as verbenas galegas, que tuveron o seu esplendor nos anos 50, 60, 70, a súa decadencia nos anos 80 e o seu resurdimento outra vez a finales dos 90 e a principios dos anos 2000, xa nun plano moito máis mercantilista e economicista. En moitos casos xa supera o que era o propio concepto de verbena que se entendía na aldea, pero dun xeito ou doutro axudan a dinamizar a economía. Outro debate é as condicións laborais, por exemplo, dos músicos das orquestas, que sería algo a falar denunciado tamén en moitos casos. Xa digo, sería un debate moi amplio, pero parecenos ben que se faiga esa proposta para que señan consideradas patrimonio cultural e inmaterial de Galicia. Aínda con moitas salvedades. A min gustaríame ver a proposta. Aquí estás falando dunha proposta dunha recollida de sinaturas que se están recollendo, pero, bueno, que entra esta proposta deberá traer esa documentación, esa información para saber que é o que estamos votando.
do mismo que cando queres declarar pois un monumento, quero declarar Vic, pois hai un informe técnico, hai cousas ao redor. Por iso pareceme ben esa proposta de esa emenda de instar a Xunta de Galicia que realice os trámites oportunos para acadar dito recoñecemento. Con todos os respetos para a Asociación Galega de Orquestas, non sei se son quen para inicialo, non? Pero se ese respaldo o leva pois unha institución como a Xunta de Galicia, teríamos moitísimas máis garantías, que non digo que coa Asociación de Galega de Orquestas non as haxa, pero se hai unha institución detrás, desde logo que sí, non? Tamén en recordar que o concepto de festa e de verbena variou bastante e en moitos casos perdeuse a identidade inicial. E aquí, desde o Goberno desta Diputación, por parte dos compañeiros Antón Bao e Mario Outeiro, incidiuse moitísimo neste tema. Por eso crearon aquel programa que ainda existe, que se chama Musiqueando, que era para darlle pois ás nosas festas parroquiais outra alternativa que non fora pois solo unha orquesta con uns precios excesivos, hai que reconocelo, seguro que todos os membros da Comisión de Festas que nos están escoitando o saben ben, excesivos para moitas parroquias, e desde aquí se sigue pois fornecendo, por aquela idea de Antón Bao e de Mario Outeiro, as comisións de festas de grupos de música tradicional, de bandas de música, de corais e de grupos que tenen que ver moito coa nosa tradición e a nosa cultura, porque víamos que a esencia da verbena e a esencia das festas e das romerías estábase perdendo. Aproveito para dicir que quen lle toque gobernar esta institución a partir de maio, pois ese programa se amplíe, que é moi ben recibido en todas as comisións de festas e en todas as parroquias. Xa digo, nós con estas condicións, con estes condicionantes, vamos a apoiar esta proposta, xa digo, independentemente de que cheguen a acordo ou non, se é de sustitución ou de engádega esa emenda, queremos que sexa unánime tamén. O voceiro do Partido Popular. Ben, o momento escollido é realmente o momento en donde a Asociación Galega de Orquestas ten a documentación suficiente e decide dar o paso. Non hai fixo coincidir con abril ou maio como se poidera coincidir con outra data. Si me gustaría, porque puntualizar isto, porque si realmente este acordo ten algunha validez, sobre todo somos todos coñecedores de que, desgraciadamente, moitos acordos que se adoptaron nesta corporación por unanimidade pois non chegaron a executarse, pero o valor disto é precisamente que todos os grupos políticos esteñamos de acordo, non? Por iso, en ese contexto, pois este grupo vai a facer un esforzo por chegar a unha unanimidade, porque creo que é, dende logo, que máis podemos aportar pois as comisións de festas, a nosa cultura, pois que duda cabe que hasta moitas veces a festas das parroquias é o escaparate mellor para que xente de fora visite pois as nosas parroquias, as nosas aldeas, etcétera, etcétera. Niso parece que todos estamos de acordo. Entón, é verdade que a consecución de esa distinción, como reflexionaba o Bloque Nacionalista Galego, ten un expediente complexo. Eso ademais interésanos a todos, porque senón sería incluso desvirtuar a propia declaración, non? Entón, se nosotros na proposta de acordo non dábamos unha orden, non? Que como parece que pretende emendar o Partido Socialista á Xunta de Galicia, era porque precisamente tampouco temos nin os coñecementos, nin creo que debe ser o noso papel, exixirlle á Asociación Galega de Orquestas pois, a fiscalización de todo o que ten. A nos fixéronos a chega do informe que se fixo da Universidade da Coruña, que non teño, por suposto, ningún convite en compartir, pero que nos non somos, obviamente, quen temos que fiscalizar e quen temos que axudar a conquerir ese resultado. Podemos facelo pois con algunhas iniciativas como as que eu citaba aquí, decía da recollida de firmas. No punto 2, por suposto, non hai ningún inconvinte en aceptalo como de sustitución, pero eu
e non porque a Xunta de Galicia sexa gobernada polo Partido Popular, senón porque parece como que nós temos fiscalizado todo o expediente, está todo perfecto para que o autoricen xa. Eu iso neste momento, además sendo a priori o grupo que máis coñece do expediente, pois non podería confirmar que neste momento poidera ser automático como para instar de maneira inmediata que este recoñecemento se fai. Si somos capaces de redactar dunha maneira que implemente, que se complemente o expediente, que se axude, sin que se dé unha orden, porque eu neste momento non teño a completa seguridade de que todo este expediente este completo, e nos que recentemente vimos de conquerir nesta provincia pois importantes recoñecementos, incluso que nos afecta, pois como toque de campá, que foi unha declaración que fixo o Ministerio de Cultura, que foi publicado no Boletín Oficial da provincia nestos días, que parte concretamente ao meu concello lle afecta, pero seguramente algún máis da nosa provincia, todo iso require, iba a dar a data que a teño aquí, concretamente publicouse o 23 de abril, e neste caso foi o Ministerio. Entón, si lle agradecería que na redacción non fósemos tan incisivos na orde, que dunha maneira ca maior celeridade, con maior apoio, se inicien os trámites para que poidan chegar a esa consecución. Non parece como que está o expediente completo. Pero dito iso, se me permite esa matización, que eu creo que non desvirtúa en modo algún a súa reivindicación, é, evidentemente, enfocando a súa proposta con ese talante conciliador e con esa altura de miras, porque eu creo que o obxectivo do movemento que inicia a Asociación Galega de Orquestas é fundamentalmente ise, non? Decía o Bloque Nacionalista Galego que o programa Musiqueando que viña con ese fin. Casualmente, non son as orquestas os que máis se poden beneficiar dese programa, e máis, se non recordo mal, creo que non se poden acoller a ese programa, non? Enlazo yo, vostede poñou en valor como unha medida que potenciou ou que pode axudar as comisións de festas a organizar todo iso. Pero venme o recordo porque precisamente unha das reivindicacións que nos trasladaba a esta Asociación Galega de Orquestas que me facía como unha diferencia, non? Hai orquestas que son verdadeiras organismos empresariais, non? Con unhas facturacións enormes non vamos a dar o nome, que non queremos facer unha publicidade indirecta, pero todo o mundo sabemos en quen poido estar pensando. Pero despois hai outras orquestas de unha dimensión, facturación e medios moi inferior, que pedían que polo menos non foran excluídos taxativamente das órdenes de axuda e que poideran encontrar nos fondos provinciais algún tipo de aliciente tamén para que as comisións se animaran a poder ter algunha axuda pública e que dentro dos costes que poideran ir incluídos estas actuacións. Evidentemente, iso non se traduceu á proposta, creo que a reivindicación é de maior calado e que vamos a protexer, se se pode utilizar ese termo, o que é un patrimonio inmaterial indiscutible e un elemento dinamizador dos nosos concellos grandes ou pequenos, fundamentalmente dos pequenos, e, por suposto, tamén manifestar ese sentimento de orgullo indirectamente das nosas parroquias e da nosa estructura territorial que nos identifica e que temos a obriga de dinamizar. Entón, se me permite, inste no momento que esteña o expediente completo ou con todas as garantías que marque a normativa ou todo iso, que non parezca unha orden tan taxativa, non hai ningún problema en aceptarlla. Salvo que vostede teña acceso a todo o expediente e poida afirmarme que podamos facelo xa, claro. 3 minutos. A diputada do Partido Socialista. Moi brevemente, concordando nas reflexións que facía tamén o Bloque Nacionalista Galego e as que vostede facía alusión,
É certo que dende esta institución, a través do programa Musiqueando, que non é un programa de subvencións, exactamente, sino que é un programa a través do que se contratan agrupacións musicais de música tradicional, bandas de música ou corais, se axuda, sen dúbida, as comisións de festas, porque o feito de que poidan contratar eses grupos pois lles permite ter un aforro para facer outro tipo de contratacións. Facelo para a orquesta sería meter a empresas directamente. Estamos falando de colectivos culturais, non de empresas, e tamén a través da liña de concorrencia de subvencións de cultura para entidades culturais poden solicitar, e logo a maiores o plan único os concellos e outras cuestións. Pero vamos a centrarnos no tema. Mire, nos as enmendas que lle facemos é porque pensábamos que reforzan a proposta que nos fai o Partido Popular, buscando a implicación da Xunta de Galicia e salvagardando tamén o papel da Deputación Provincial de Lugo, como pode acontecer con outras administracións, como mero colaborador. Se trataba deso nas enmendas. Polo tanto, sí, podemos acceder a que no seu momento a Xunta de Galicia, cando o expediente este completo, non hai ningún problema, diga vostede como quere redactalo nese sentido, e no segundo punto entendo que o deixaríamos tal e como vai na enmenda, sí? Pois ningún problema pola nosa parte, simplemente puntualizar que término se utiliza, pois estar a Xunta de Galicia no seu momento ou promover cando o expediente este completo. Vostede decide. 3 minutos o diputado non escrito. 3 minutos o vocero do BNG. Nada, simplemente para puntualizar eso que me estaba dicindo Elena. Sí, non iba dirixido, bueno, isto con permiso da delegada de Cultura, que é quen é a responsable do Musiqueando, pero creo que as bases siguen sendo as mesmas que se puxeran no seu día. Efectivamente, vai dirixido a asociacións sen ánimo de lucro e non se meten nese programa Musiqueando porque é para potenciar a música tradicional galega, de coral, de banda, de grupos de gaitas e eso, e non se meten outros formatos musicais de orquestas que xa son, sei que son de menos entidade, pero que reproducen o que fan as orquestas grandes, é unha orquestiña en pequeno, non? Eso en moitos casos, eu estou recollendo a filosofía de como foi creado, non? É como se mantén nas bases. E creo que está ben e se debe manter así. Se digo, quen teña a responsabilidade a partir do 26 de maio, o único que lle pido é que o faiga máis grande e na medida das posibilidades, eso, metendo máis grupos e máis cartos para as festas parroquiais. Un minuto para rematar. Ben, eu se lle parece entón, instamos a Xunta de Galicia a colaborar ca entidade propoñente, que é a Asociación Galega de Orquestas, para acadar dito recoñecemento. Así, desta maneira, incluso se en algún dos trámites non están completo, pois tamén poderá implementar, non? Bueno, creo que é unha dos acordos que, bueno, pois que tamén marcarán, creo, un pequeno hito histórico na nosa Galicia, e que esa reivindicación veña dunha provincia con 67 concellos, pero con moitas entidades parroquiais e con moitas festas. E permítenme tamén que o feito de que poida defendela, sendo a alcaldesa do Concello que ten as festas máis antiguas de Galicia, que casi as empeza, de feito están empezando hoxe unhas que son as quendas, e casi as remata, que son as últimas do ano, pois permítame que comparta con vostedes tamén que me enche de gran orgullo e satisfacción. Isto é o primer paso e creo que será positivo, non? Para salvaguardar o noso patrimonio cultural inmaterial. Moitas gracias. Entendo que hai unanimidade. Bien. Octavo punto. Moción do Grupo Provincial Popular relativa ao uso electoralista e partidista do Goberno Provincial dos investimentos realizados pola Excelentísima Diputación Provincial de Lugo. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Bos días. O que pretendemos con esta moción é, de alguna maneira, unha chamada á orde, non? Un basta xa. Vimos, ao largo dos meses de marzo e abril,
como o Partido Socialista dun xeito sin precedentes, dun xeito que a verdade é que, máis que recordarnos que estamos nun país democrático, pois parece unha república chavista, pois vemos como confunde tremendamente Partido Socialista e Diputación. Vemos como utiliza unha campaña electoralista dirixida desde a Administración provincial. E eu creo que hai que decir basta xa. Eu creo que hai que diferenciar, que temos que ser serios, o que é a institución provincial, o que é o goberno da Diputación e o que é o Partido Socialista. Veíamos o 25 de marzo de 2019 esas publicacións donde decía os socialistas achegamos 2 millóns para actuacións no Sabiñao. Volvíamos a ver o 27 de marzo co o PSOE financia 2 millóns de melloras en Barreiros, como o 9 de abril de 2019 o PSOE financia con máis de 330.000 euros os campos de fútbol de Taboada. O volvíamos a ver o 10 de abril de 2019 con eses accesos que os Partido Socialista financia a 5 parroquias de Ribadeo. Eu creo que unha cousa é o Partido Socialista e outra cousa é a institución. Eu creo que non todo vale, que hai que chegar un momento en que temos que sentar as bases dunha certa normalidade democrática, que non podemos utilizar desa maneira de engañar os veciños, salvo que esas obras nos digan que as paga o Partido Socialista. Eu creo que están moi ben eses eslóganes, está moi ben eso, pero eu creo que estamos intentando representar a administracións e, por tanto, non podemos confundir eses términos. E nós, dun xeito normal, creo que é un basta xa de utilizar a Diputación como sede do Partido Socialista, que aquí este un equipo humano traballando para o Partido Socialista, que vexamos eses eslóganes e eses todos os días na media, e o que lle pedimos é iso. Primeiro, reprobar enérgicamente o comportamento do Goberno provincial ao estar a realizar un uso electoralista e partidista dos investimentos realizados por a excelentísima Diputación Provincial de Lugo, exixirlle ao señor presidente da Diputación que lidere institucionalmente como procede calquer comunicación institucional e respetuosa sobre os investimentos en calquer concello da provincia e exigir ao Goberno provincial que cumpra escrupulosamente co establecido nas bases do Plan Único, donde xa a petición do BNG pedía que de alguna maneira deixáramos de ver esos macro-magostos e macro-festas que estaban por aí e sempre en nombre do Partido Socialista. Por lo tanto, buscando eses obxectivos de normalidade democrática, buscando que non se utilicen as institucións e buscando que, salvo que aquí nos expliquen que eses millóns que usted decía no titular os paga o Partido Socialista e non a Diputación de Lugo, pois que se tomen estes acordos. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. Vou me reservar por segundo turno, presidente. 6 minutos o vocero do BNG. Estaba lembrando agora, non hai moito, no meu concello, unha amiga miña dixolle outra veciña: «Oe, vamos a tal un sitio, unha cena tal que paga o alcalde». Sin mala intención, ademais, que quede claro. E dícelle esta amiga, me dice: «Ai, eu se pago o alcalde vou». Pois aquí casi habría que aplicar o mesmo conto, non? Se realmente os investimentos foran con fondos do Partido Socialista, oi, perfecto, de maravilla, que publicite co que queiran. Agora, eu sí que non me parece nin ético, nin aceptable que cartos que son de todos e de todas, cartos que a moita xente lle costa sangre, sudor e lágrimas poder pagar os impostos para que eses cartos cheguen a unha estación pública, logo haxa alguén, neste caso, coas siglas dun partido político, que irá apropiarse deses cartos para dicir que os inviste en algún sitio. Pareceme que é totalmente reprobable, neste caso fai no Partido Socialista, pero diría exactamente o mismo, faga o que non faga, porque incluso nin siquiera se matiza, porque podíase dicir perfectamente o Partido Socialista no goberno da Diputación impulsa o investimento non sei onde, non, pero é que son titulares que son completamente taxantes e que non, incluso non admitirían interpretación. É dicir, literalmente dice que o Partido Socialista inviste tantos cartos nos campos de fútbol de Taboada. Non me parece que seña de recibo ese tipo de comportamentos. Creo que son sempre reprobables. Insisto, neste caso, fai no Partido Socialista, pero fixera que non fixera, exactamente igual. Sería igualmente de reprobable se hai que cortar con todo este tipo de situacións. Eu imagínome
non sei se pasa, eu, sinceramente, agora non me ven á cabeza, e non vou defender o Partido Popular, Dios me libre, e nesta cuestión moito menos, non? Pero alguén que se imagine se víramos un titular dunha nota de prensa, o Partido Popular inviste, convoca 1.000 plazas nas oposicións de ensino secundario este ano en Galicia. Si algo completamente inadmisible, non? Completamente inaceptable, e o mismo hai que aplicarlo a calquer outro tipo de utilización do diñeiro público para facelo en nome dunhas siglas. E xa remato outra cuestión, o do plan único, se é certo que fixemos unha proposta para matizar, aceptouse unha proposta nosa para matizar algo ese tipo de cuestións, pero que realmente cortaba o tema non foi aprobada porque o Partido Popular tamén votou en contra. O sea, realmente a que lle daba o protagonismo dos investimentos a quen diseña as obras, a quen fai o seguimento, a quen contrata, que son os propios concellos, non? Pero, bueno, polo menos algo avanzouse, esperemos que no futuro se avance ainda máis nesta liña. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias. A verdade é que semella que o que hai aquí encima da mesa é simplemente unha reprobación por gobernar, que é o que lles escoce, que é o que lles molesta, que é o que lles doe. Que se acheguen investimentos a todos os concellos, que se atendan as necesidades en servizos sociais, que se incrementa a dotación pos recursos do Servicio de Axuda no Fogar, que se poñen en marcha plans de investimento na rede viaria provincial. Todo eso é o que realmente lles molesta. E levan unha legislatura tratando de ocultar que quen goberna na Diputación Provincial é o Partido Socialista. Ademais, non hai dúda, en solitario. En solitario, o Partido Socialista, 11 diputados, que son do PSOE, e que participamos e formamos parte do goberno do presidente da Diputación, que é do Partido Socialista tamén. E, polo tanto, temos encomendada a xestión, a dirección, a toma de decisións políticas sobre como se administran os recursos e os instrumentos que ten a Diputación de Lugo, e está ao noso alcance tomar decisións sobre eles. E con esa capacidade, con esa potestade, para a que nos legitima o feito de ser goberno, decidimos e impulsanse investimentos ou liñas de actuación nos diferentes eidos e nos diferentes ámbitos. Ahora, dan un paso máis. Queren que o Partido Socialista non vaya a ningún sitio. Queren que o Partido Socialista non fale cos seus compañeiros, queren que o Partido Socialista non visite o territorio. Non? Directamente. Que desaparezca da axenda política. Bueno, e plantea unha reprobación. Pois é normal que unha oposición que non fai propostas, plantee que non haxa iniciativa por parte de quen goberna a Diputación. Pero realmente, o que lles preocupa é que os cidadáns da provincia de Lugo saben quen goberna na Diputación e saben quen pon dificultades, quen pon trabas, quen pon obstáculos para que eses que gobernan na Diputación, que é o Partido Socialista, poidan impulsar e desenvolver iniciativas tan importantes para a nosa sociedade como a rede de residencias da terceira idade, como o Centro de Recría Galloso Castro, como a mellora da rede viaria provincial, como plans de emprego, como axudas á actividade cultural, tamén as iniciativas deportivas, un plan estratégico de turismo. Claro, iso que lles escoce, que cando goberna o Partido Socialista, esta provincia ten vida, ten oportunidades, e, polo tanto, xa que non poden bloquear que fagamos cousas, que impulsemos a esta provincia, polo menos a ver se consiguen que non se saiba que quen goberna na Diputación é o Partido Socialista. Tuveron oportunidades fantásticas para sumar, para apostar, para apoiar, pero nunca tuveron a contundencia e a rotundidade de dicir sí, vamos a estar en esta tarefa. Siguen na da reprobación. Reprobaron o presidente da Deputación. Pois non nos foi tan mal esa reprobación. Creo que con esta tampouco nos vai a ir moito peor. Minutos o voceiro do Partido Popular. Eu, señor Álvaro, creo que perdeu unha oportunidade importante para dicir foi un erro, equivocámonos.
Claro que os veciños de Lugo saben quen goberna a Diputación. Sábeno cando pasan por miles e miles de fochancas nas carreteras provinciais que non están. Fálanos usted das residencias. Claro que saben quen goberna a Diputación. Saben quen, despois de prometelas durante 2 eleccións e as portas dunhas eleccións, siguen pechadas totalmente sin crear nin unha plaza, nin crear un posto de traballo, cando volvemos estar ás portas dunhas eleccións. Mire, aquí non lle reprobamos por gobernar. Se usted está gobernando e pode facer algo, é porque hai algúns partidos serios na oposición que negocian e lle facilitan aprobar uns presupostos. E porque aquí se negocian as cousas. O que non pode ser é que un partido confunda a sede do Partido Socialista ca institución. E cando eu vexo estes titulares, se eu for o secretario xeral do Partido Socialista, caería má cara de vergonza. O que non pode ser é que digan o PSOE financia, non a Diputación, o PSOE financia con 2 millóns as melloras de Barreiros, ou nos Aviñaos, ou en Taboada, ou en Ribadeo. E que acaso van pagar ustedes cos cartos do Partido Socialista estas obras? Ou estas obras saliron de aquí dunha corporación, donde se negociaron os presupostos, aprobaron os investimentos? É dicir, isto non é nin ético nin serio. Isto non parece que estamos nunha democracia nin en Europa nin en España. Isto é o puro estilo chavista. O sea, eu creo que ustedes tiñan hoxe a posibilidad de decir emendamos a plana, foi un error e pasou eso. Pero usted, que me dice destes titulares? Deixes de gobernar e de facer tonterías. O que non se pode utilizar é Partido Socialista, que a sede a teñan na Diputación, que estén sometendo a traballadores desta institución a tener que facer os titulares de prensa en nombre do Partido Socialista. Por tanto, dígolle máis, isto non é nin ético nin aceptable. Isto sería tremendamente reprobable e nunca outro partido se atreveu a facelo así en España. E, por tanto, eu que lle digo é que teñen a posibilidade de emendar. E, por tanto, claro que un goberno ten que ser reprobable cando fai estas cousas. Isto non é gobernar. Ustedes están cun goberno en minoría. Encontraron unha oposición seria, leal, que supemos chegar en 4 anos a acordos para sacar uns investimentos que ustedes jamás podrían haber sacado. Pero que non todo é publicidade, que non todo é propaganda, que hai que facer accións. E, por tanto, non poden utilizar o Partido Socialista como se fora unha institución. E iso o saben os lucenses. E eu creo que basta xa de que empecen a ser persoas serias, persoas sensatas. E se non, se creen que estes titulares están ben e non se arrepenten deles, pois collan estas inversións e páguenlas cos seus fondos propios. Por lo tanto, eu xa lle digo, nin é ético nin é aceptable. E eu que lle digo ao presidente da Diputación é que tome as riendas, que deixe de mandar o seu emisario político, o secretario xeral, andar por a provincia a cargo da Diputación, cos medios de prensa da propia institución, sacando fotografías en nombre do Partido Socialista. É tremendamente lamentable e nós o que facemos é reprobarlo para que non volvan a pasar neste período electoral que vamos a entrar das municipales outro tipo de comunicados como estes. Moitas gracias. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. A verdade é que cando me plantearon o tema desta moción non había lido con detemento. E a verdade é que fai gracia. Está ben que presenten, que fagan propaganda, porque a veces tamén se encontran algúns anuncios que son simpáticos, como aquel dun alcalde que sale recibindo a copa de Diputación do anterior presidente da Diputación, señor Cacharro. Pintoresco, porque encima nosotros durante moitos anos o goberno de Cacharro decíamos que aquel era un goberno e unha actuación caciquil, clientelar e corrupta. E a verdade que me fixo moita gracia ese anuncio, que obviamente pagamos todos, a Diputación, o Concello, etc., e que é logo un exemplo da utilización deste sistema. Pero nada nos pode extrañar cando estamos a falar de 8 millóns de euros anuales que se dedican a propaganda, o sea, 32 millóns nesta legislatura, dos que non sabemos, que podían haber dedicado a carreteras perfectamente e que non fixeron. Pero a realidade está aí. É verdade que cando entramos aquí co goberno socialista, eu era diputado do goberno socialista, non do goberno sanchista, pois falábamos de regeneración da Diputación. Hoxe podemos falar de degeneración da Diputación Provincial. Porque, mire, é que incluso volvemos á época de Cacharro, aquelo que nosotros decíamos de entregar cheques en mao que facía o Partido Popular nas comunidades vecinales e que recibiu varias sentencias judiciales, pois volvese a facer agora. Sacan a foto do presidente entregando cheques para as entidades termales. O sea que, se algún ciudadano desta provincia pode ir a unha asociación termal ou a
a unhas termas, pois é gracias a que o presidente da Diputación lle entrega un cheque ca súa foto e ca súa persona, senón sería imposible. O sea, máis utilización partidista e indecente desta institución é difícil encontrala. Pero, bueno, todo se supera, porque despois de escutar a actuación ou a, non sei como chamarlle, a intervención do señor Álvaro Santos, donde xa o cinismo é total e absoluto, porque encima están contentos de que o reprobaran. Co cual, se están contentos, pois eu vou dar o voto a favor para volverlos a reprobar. Pero terían que pensar que, ao fin e ao cabo, teñen a dous dos máximos representantes desta institución, algo que non pasou en moitos anos, reprobados. A alcaldesa de Lugo e o presidente da Diputación. Por certo, don Darío primeiro reprobado, guste e eu non lle guste. Pero, bueno, queren insistir. A verdade que hoxe tamén, imagino que lles meterían unha inyección en vena, algo de adrenalina, e veñen sobraos. Pero a verdade é que mirando para atrás, porque isto hai que añadirlle a utilización indecente da TIC. Aquí aprobamos unhas fórmulas de utilización na TIC cando se fixo o traspaso para a Diputación, das que nada máis se volveu a saber. E a isto hai que añadirlle, como falamos antes, a utilización de fondos públicos para intereses partidistas e había que añadirlle moito máis, non merecerían esta reprobación, probablemente merecerían algunha máis. Non vou entrar nas afirmacións do señor Álvaro Santos, porque, desde logo, contestar as mentiras e a falta de verdad, que é algo que caracterizou esta legislatura, aquí nin palabra, nin a mentira e a utilización de fondos públicos para uso partidista, pois foi total e absoluta. Entonces eu non podo máis que votar a favor desto e lamentar que esta legislatura que acaba haya sido como foi, pero, bueno, cada un teremos a parte de nosa responsabilidade e os ciudadanos xuzgarán no futuro. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do BNG. A ver, aquí, eu polo menos non estou dicindo en ningún momento que unha institución, un goberno dunha institución non poida publicitar o traballo que fai. Eu creo que é algo que fan todas en maior ou menor grado e entra dentro do xogo político, por así dicir, que unha institución publicite o traballo que fai. Eso é evidente, ninguén o nega. Pero aquí non estamos falando de que a Diputación publicite o traballo que fai a Diputación. Estamos falando que se publicite con carta de Diputación un traballo que fai un partido político, que é o problema. É que, aparte, tal como está planteado eses titulares, estáse mentindo. Porque non existe interpretación. O Partido Socialista fai, o Partido Socialista gasta. Non é o Partido Socialista impulsa que o goberno faga tal. Non, que va. É o Partido Socialista gasta concretamente. E iso é mentir, é o que creo que se pasan todas as liñas posibles. Insisto, sin cuestionar, que sería debatible, mencionar, bueno, habría moito que falar do tema, pero, bueno, todas as institucións publicitan o seu traballo. E incluso, lóxicamente, o partido que sustenta esas institucións dentro dos seus órganos partidarios é perfectamente lícito que faga o que considere oportuno. Aquí o que estamos é en nome da institución, usando o recurso da institución, e dicir que o diñeiro o gastou o Partido Socialista neste caso. Podía aplicárselle a outro calquera. Home, en caso contrario, sonaría ridículo. Imagínese algún titular da Diputación que dixera o Partido Socialista provoca as fochancas que hai na estrada de Navia a Fonsagrada. Ou o Partido Socialista paraliza as obras de arranxo da estrada de Navia a Fonsagrada, por exemplo. Sería completamente absurdo. Pois é absurdo nunha dirección, tamén ten que selo na outra. Dende logo, eu creo que é bastante entendible. Eu creo que incluso non sei que beneficio pode causar. Eso provoca, por exemplo, que algúns xa non leamos as noticias da Diputación. Por exemplo, eu estes titulares entereime, sinceramente, agora cando os vin na moción, porque, como xa pasa de toda a información que ven da Diputación, porque sabe que é completamente sesgada, algúns, sinceramente, creo que a maioría da poboación nin siquiera os mira, porque xa sabe o que van poñer según pon Diputación de Lugo antes de lelo, non? Pero, bueno, eu creo que isto, de verdade, estas prácticas non son entendibles e hai que erradicalas, vamos, xa, porque incluso a imaxen que verte sobre as institucións deixa moitísimo que desear. 3 minutos, o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Mire, señor Larmesto, se vostede fose secretario xeral do PSOE, non sería o Partido Socialista. Por lo tanto, esa posibilidade creo que está bastante lonxana. Non lle vamos a pedir perdón
gobernar, porque a función que temos na Diputación Provincial. Non lle vamos a pedir perdón por distribuir os recursos dun xeito obxectivo, equitativo, nin lle vamos a pedir perdón porque entre o ano 2016 e 2019 o Goberno Socialista da Deputación promovese a chegada de 145 millóns de euros aos 67 concellos da provincia. Non lle vamos a pedir perdón polo 1.926.000 euros que se xestionaron no Concello de Abadín ou polo 1.600.000 euros do Concello de Alfoz. Tampouco lle vamos a pedir aos socialistas porque Antas de Ulla tivese 1,5 millón de euros, o mismo que Baleira, ou 1.700.000 euros de Baralla, 2 millóns e pico de euros de Barreiros ou os case 8 millóns de euros de Becerreá. Tampouco lle vamos a pedir perdón polo 1.342.000 euros de Bóveda, os 2.400.000 de Burela, o 1.678 de Carballedo, os 2.393 de Castro Verde, os 2.900.000 de Cervantes, o 1.600.000 de Cervo, os 2 millóns de Chantada, os 2.200.000 do Corgo, os 2.270.000 de Cospeito, o 1.634 de Folgoso do Caurel, os 2.854 da Fonsagrada, os 2.320 de Foz, os 2,5 millóns de Friol, os 2.375 de Guitiriz, o 1.800.000 de Guntín, o 1.768 do Incio, o 1.600.000 de Láncara, o 1.700.000 de Lourenzá, o 1.300.000 de Meira, os 3,5 millóns de Monforte, o 1.800.000 de Monterroso, o 1.800.000 de Muras, os 3 millóns de Navia, o 1.175.000 euros de Negueira de Muñiz, o 1.800.000 do Concello de Eurol, 2 millóns para Palas, 1.955.000 para Pantón, 1.600.000 para Dela, 1.200.000 para o Páramo, 2.400.000 para a Pastoriza. Non lle vamos a pedir perdón tampouco polo 1.387.000 de Pedrefita do Cebreiro, nin polo 1.839.000 da Pobra do Brollón, ou polos case 2 millóns de euros de Pol, os 2.900.000 da Pontenova, 1.300.000 para Porto Marín, 1.900.000 para Quiroga, 925 para Rábade, os 3.250.000 de Ribadeo. Tampouco creo que teñamos que pedir perdón por eles, como tampouco polo 1.700.000 de Ribas de Sil, o 1.300.000 de Ribeira de Piquín, o 1,5 case e medio de Río Torto, 1.700.000 en Samos, 2.400.000 en Sober, 1.177.000 en Criacastela, 1.583.000 no Valadouro, 1.456.000 no Vicedo, 3.384.000 en Vilalba, 2.838.000 en Viveiro ou 2.364.000 en Xermade. Pero tampouco sei por que queren reprobar que o Goberno Socialista da Diputación facilitase que a Xove chegase 1.688.000 euros, a Taboada 1.984.000 euros, a Sober 2.417.000 euros, 2 millóns e pico o Sabiñao, 3.153.000 a Sarria, 1.900.000 a Outeiro de Rei, 1.804.000 as Nogais, 1.839.000 a Mondoñedo, 7.587.000 a Lugo ou ese 1.855.000 a Guntín. Polo tanto, se digolle de verdade que non creo que teñamos que pedir perdón por gobernar a Deputación lexitimamente porque, pese a vostedes, pese ao seu modelo de facer oposición, poidamos ir a todos os concellos da provincia de Lugo os socialistas presumindo de que sí, de que xestionamos investimentos nos 67 concellos. Vostedes non, ben o viron, 48 con convenio, 19 sin el. Esa é a diferencia. Un minuto para rematar. Eu creo que fixo o maior exercicio de cinismo e de caradura que se pudo ver nunha institución. Vimoslle a plantear un tema que incumple cualquier lei, desde a lei electoral a cualquier cousa, que o Partido Socialista asígnase uns investimentos. E usted nos ven aquí cun cinismo que roza a ilegalidade e o único que nos plantea, mire como debe ter usted de mal,
xa vexo a cara dos seus compañeiros perdidos por aí abaixo, que o único que ten como argumento é poñernos a dar unhas cifras dunhos axuntamentos. Por que non hemos dado do 2015 para atrás? Porque o que me está dando é un plan único que impulsamos desde a oposición. Por que non me dá os resultados de investimentos e me conto que invertiron ustedes hasta o ano 2015? Segundo, menos mal que a provincia só tiña 67 concellos, porque se chega a ter 100, ten non sei que hasta mañá. Sumounos, porque eu creo que unha diputación que ten 70 e pico millóns de presuposto por 4 anos, e usted nos falou aí dunhos investimentos que deben rondar os 500 millóns de euros. Por tanto, que pouca desfachatez que nos veña a contar e que teña como único recurso falar do plan único que promoveu e trouxo aquí e se aprobou a oposición, porque cando ustedes tuveron maioría para facelo, nunca un céntimo deses investimentos chegaron a ningún concello, por lo menos os gobernados por o Partido Popular. E agora, como única defensa, nos dice que non hai por que reprobalos. Claro que hai que reprobalos. Isto habría que reprobalo e tomar máis medidas. Pero en cuyo caso, eu que planteo nesta moción, o que planteo o Grupo Popular, é que se reprobe este comportamento por parte do Goberno e exigirlle ao presidente da Diputación que toma riendas da comunicación desta institución e que non se volva a repetir en ningún caso isto que nos parece unha república bananera. O sea, non vimos eso por parte de ningún concello, de ninguna xunta, de ningún Estado. Señor Álvaro, tome medidas. Non todo vale. Non pode convertir unha institución na sede do Partido Socialista. Moitas gracias. Debatida a moción, pasamos á súa votación. Votos a favor? Non máis. 15. Votos, abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Noveno punto. Décimo punto. Décimo. Agora hai dúas mocións de urgencia, unha do BNG e outra do Partido Socialista. Non sei cal entrou antes. Creo que la primera. La do BNG. 19 de abril. A do BNG. Que justifique a urgencia o voceiro do BNG. Ben, aquí isto é para instar ao Goberno da Diputación, non é para instar ao Partido Socialista, que quede claro, por se hai así confusión entre unha cousa e outra. Vale, en todo caso, a urgencia radica que fomos coñecedores despois do que é a convocatoria do Pleno, senón con seguridade houberamoslo traído como algo ordinario, dado que incluso algunha das mocións que trouxemos esperaba perfectamente o mes que ven, tanto si da actualidade agora como o mes que ven. A realidade é que é unha estrada de moitísima importancia, pola que circulan moitos veciños e veciñas da comarca, a parte do propio transporte escolar, etc. E o certo é que están as obras paralizadas, pero non só se paralizaron as obras, senón que se quedou a carretera cortada ao tráfico, co cal, para pasar de un lado ao outro, teñen que facer un rodeo de 10 kilómetros, que non é ningunha broma. Eso, por exemplo, se sempre é grave para calquer persoa que teña que pasar por ese lado, imaginemos o transporte escolar que xa teñen recorridos que bordean o máximo legal, que son os 60 minutos, con este rodeo, dende logo, pásanse de longo do que é o límite legal de unha hora para poder levar, que poden estar ou deberán estar os nenos no que é o transporte escolar. É urxente porque temémonos que se isto ven ao seguinte pleno, as eleccións municipais xa teñen pasado, co cal incluso é moi posible que as obras, cando menos as do lado da Fonsagrada, non só se paralizan, senón que xa non volvan a empezar outra vez. Co cal, creo que é moito mellor tratalas agora, pois se ten algunha posibilidade de que as obras continúen hasta ser rematadas. E a parte disso, non vamos ter os veciños e veciñas de Navia, de Suarna e de Fonsagrada, pois dando un rodeo de 10 km cada vez que van por esta carretera. Eu solicito que se acepte a urxencia e que debatamos o que é a moción en sí. Votos a favor da urgencia? Unanimidade. Unanimidade. Nos non. Abstencións? Votos en contra? Non hai ningún. Era unanimidade todos. Vale? Unanimidade. Urgencia.
6 minutos. Non vou necesitar os 6 minutos porque unha boa parte do que é a argumentación xa dixen no que é a defensa da urxencia. Simplemente dicir que para nós, para os veciños desta zona, esta estrada é un tema moi importante que, por desgraza, pensamos que o actual goberno da Diputación tuvo sempre un pouquiño de deixadez, por así decirlo, non? Cando o BNG trouxo unha moción a este pleno para que fora arranxada, aprobouse a moción, pero ainda así logo meteronse tamén por proposta do BNG unha cantidade nos orzamentos do ano 2017, pero as obras non empezaron hasta hai escasamente uns meses. Tamén, pola propia presión da veciñanza por o lado de Fonsagrada, se aprobou outra partida económica para facer outro tramo, sempre regateando por o lado de Fonsagrada, pero, bueno, mandaron para ali unha pala que está aparentando que empeza as obras, e ainda así, mitad dos días, desaparece e non hai ningún tipo de maquinaria traballando. Deus, además, incluso, para demostrar a pouca interese que ten o actual goberno da Diputación, que quede claro, en traballar nesta estrada, que na licitación do tramo de Navia, o que é a baixas de licitación, o canto de empregalas, porque fora aprobado neste pleno o uso deses cartos que era para amañar a estrada, pois ese diñeiro retirouse, foi parar aos remanentes, que logo se reparte, como todos e todos sabemos, no canto de facer 1 kilómetro, 2 kilómetros ou 500 metros, é igual, a maiores do tramo que estaba aprobado. E máis, aquí neste pleno, rexeitouse en 2 ocasións, cando menos, as propostas do BNG, enmendas do BNG, para incluir partidas superiores para arranxar máis tramos, tanto no que é os orzamentos, como foi no que é o reparto dos remanentes. Coa cara deixadez ou a falta de interese é manifesta a cuestión que nos parece que é tamén reprobable políticamente ese tipo de actitude. E, dende logo, o que é totalmente inaceptable é que empecen unhas obras uns días antes dunhas eleccións municipais que se fixeron, ademais, pola presión veciñal, que se mete para ali unha pala que esteña tonteando, hoxe traballo, mañá non traballo, hoxe estou, mañá voume, etc., simplemente para facer o paripé que se está intentando facer algo diante das eleccións municipais, que, insisto, temémonos que unha vez que pasen, a pala desapareza e a carretera volva a quedar esquecida. No caso de Navia, obras paralizadas, do lado de Navia, obras paralizadas, estrada cortada, que xa non vai máis, que é algo totalmente alucinante que isto poida pasar, co cal instamos ao goberno da Diputación a que remate as obras o antes posible, tanto unhas como outras que hai aprobadas, e, por suposto, que xa de forma urxente desbloquee o corte ao que está sometido esta estrada. 6 minutos, diputado non escrito. Señor presidente, non vai ser necesario. Simplemente vamos mostrar o meu apoio á moción. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moi bons días de novo. Dicirlle ao señor Ferreiro que as obras pola parte de Navia están no seu período de ejecución, o plazo de ejecución remata a finales de julio. Dicirlle que hai un desvío alternativo que así se estableceu e se fixo e se dotou dunha nova rodadura precisamente para que ese transporte escolar puidese circular sin problemas, e dicirlle tamén que neste momento, a piques de rematar o desmonte, o problema que surgiu foi con 2 postes que hai naquela zona e que están tamén a piques de retirarse. É un problema que suele surgir en muchísimas obras e é un problema que tampouco non é novo nin nas obras da Diputación, nin nas obras dos concellos e moito menos nas obras da Xunta. É un problema puntual que está a piques de solucionarse, que despois, acabarase de abrir ese tramo que queda, e a carretera está cortada porque está en plazo de ejecución. Non hai ningún outro motivo para que tea a carretera cortada. A carretera vaise cumplir e vai respetar os plazos de ejecución establecidos. Pola parte da Fonsagrada empezaron as obras, non se vai paralizar a obra despois das eleccións. Tea tranquilo, señor Ferreiro, que deso xa me encargo eu, é que o viernes pasado, mire se son ustedes diligentes, o viernes pasado, pois unha máquina sufriu unha avería, levouse a reparar
E este fin de semana pois xa volvía a estar a máquina na obra, co cual empezouse cunha máquina, porque os desmontes ali, pola zona onde se empezou, son uns desmontes pequenos, estaba chovendo moito, e efectivamente, bueno, pois meter gran número de maquinaria e cortar precisamente nesos días con tanta auga, cortar a carretera, poñela feita un desastre, pois tampouco tiña ningunha motivación. Dicirlle que sí se está traballando, dicirlle que agradezo o seu interés precisamente que a carretera de Navia salga para diante, dicirlle que tamén que foi nesta legislatura precisamente cando se agilizou o tema de maneira que a carretera de Fonsagrada a Navia se ejecutara, e dicirlle tamén que, lógicamente, os que vivimos nesa zona temos o máximo interés precisamente en que esa carretera se remate. As obras están dentro do previsto, así que as obras, ademais, unha vez que as obras están contratadas en firme pola Diputación, non hai ningunha cousa, ou polo menos hasta agora non sucedeu, que as máquinas se retiraran para non ejecutar esa obra. Nada máis neste primeira intervención. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Moi brevemente, que non van facer falta os 3 minutos. Home, dicirlle, despois de 12 anos de goberno, menos 4 meses, tranquilo, señor Ferreiro, que xa estamos aquí nosotros e xa nos encargamos, pois moita tranquilidade non nos dá. Non sei se vai a seguir estando, pero que está claro que durante todo este tempo moita tranquilidade non deu, senón non facía falta meter esta moción de urxencia. En todo caso, manifestamos o noso voto favorable e xustificamos apoiar a vía de urxencia pola circunstancia que dixo de ter a vía cortada. 3 minutos o Nada, moi breve, porque tamén o problema está planteado e enténdese con facilidade, non? A ver, o que nos queixamos é certo que cando hai unhas obras é normal que haxa que nun momento dado para realizar as obras facer un desvío. Iso entra dentro do normal. O que non é normal é que as obras se paralizaran hai un mes e leve un mes a estrada cortada. É que iso non é normal nin pode ser admisible. Non pode estar unha estrada cortada sin haber obras durante un mes. Unha estrada que é necesaria. Insisto, incluso obrigando a incumplir o que é o regulamento, que, por exemplo, os pequenos que van no transporte escolar estean menos dunha hora no transporte, que é o que marca a legislación. É imposible, dando un radio de 10 kilómetros, tantos que van, porque máis afecta os dous, nunha dirección e noutra. Os que veñen a Navia e os que van a Fonsagrada. Pois non pode ser. É algo completamente inaceptable. E, home, paralizadas, realmente, se serios, estuvo durante anos, por non dicir décadas. É dicir, co cal me creo calquer cousa do que pode pasar no futuro, porque hasta esta legislatura, precisamente, non é por nada, é verdad que quen o fai é o goberno da Diputación. Pero tamén é certo que quen trouxe o problema e o puxo en riba da mesa foi o BNG. Iso é certo. Pero puxo o BNG, non o arreglou o BNG a estrada, puxo o problema aquí nesta institución. E logo arreglou o goberno da Diputación, non o Partido Socialista Obrero Español, que é algo que ten bastante que ver ca moción anterior. En todo caso, por favor, xa entramos xa, se queren, no que é algo xa fora do que é a solitude política, porque aseguro-vos que hai veciños e veciñas da zona que están, non sei se a palabra desesperados, pero cando menos moi preocupados co rodeo de 10 kilómetros que teñen que dar cada vez que teñen que pasar por esa zona. E iso é perfectamente evitable. É unha cuestión de dilixencia e de apretar, non sei, se a empresa ou que faga a propia Diputación é igual. Cal é o sistema? Iso, o goberno terá que dotarse de mecanismos para poder solucionarlo. Pero non pode estar cortada ni un día máis. 3 minutos, o diputado non ha escrito. 3 minutos o voceiro do Partido Socialista. Ben, o Concello de Navia puxose en contacto co Departamento de Vías e Obras desta Diputación precisamente no momento que se cortou, ou sea, que se paralizou a obra polo lado de Navia. Fixéronse as gestións oportunas ca concesionaria do suministro eléctrico. Neste momento, como lle dicía, estáse solucionando ese problema e nos próximos días espero que dunha vez por todas se reanuden as obras.
De todas maneras, o que sí lle podo dicir é que non hai naide máis interesado co alcalde de Navia e o alcalde de Fonsagrada en que estas obras se acaben da mellor maneira posible e o máis rapidamente posible. Eu sei que usted neste momento pois ten un gran interés en sacar un rédito electoral precisamente dun tema que non ten rédito electoral, o sea, a Diputación como titular desa infraestructura propuxo acometer unhas obras, as obras están adjudicadas e as obras estáse traballando nelas. Así que tranquilos, que o 26 logo pasa e unha vez que pasa o 26, pois xa se lles acaba tamén a ansia. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Quizá o máis intelixente era non intervir, porque moi acostumbrada que estou a que todas as reflexións negativas seña o PP, pois unha vez que lle fain, encántame ver este debate e asistir como espectadora. Pero, se me permite, se lle vou a decir que a delegación que preside non leva unha nota moi positiva. Tiven que traer aquí para arranxar un pequeno socavón. Empezou sendo un bache, pero co tempo que me ignorou como alcaldesa, pois acabou sendo un verdadeiro perigo para a seguridade. E esta vez, claro, é normal que cando se poñan en riba da mesa suspensos en xestión, se coincide cunha cita electoral, pois se asocia esa preocupación a un rédito electoral. Vostede sabe que no meu caso non era así, porque ademais levaba un ano detrás de vostede, casi literalmente. Entón, creo que son os exemplos que evidencian que funcionamos ou non funcionamos, ou é unha prioridade ou non é. É unha estrada cortada un mes, pois é unha razón obxectiva para darlle un suspenso en xestión. E, sobre todo, para pedirlle, porque como todo o que poidamos decir daqui ao 26 vai dicir que o decimos porque hai eleccións, por xa me adianto, por se acaso o pillamos en algunha circunstancia similar, que eu creo que ten que actuar con un poquinho máis de dilixencia cando se lles poñen uns problemas. Probablemente sexa por causas alleas á súa vontade, pero tamén sabe que sempre lle faigo estas aportacións desde o máis exquisito respeto e afecto, porque eu creo que o miro cos mellores ollos posibles, pero sí que é verdade que esta delegación necesita mellorar, se non vou a dar unha nota de suspenso, necesita mellorar. Eu creo que ten que implicarse un pouco máis, porque recursos teñen, e claro, hai infraestructuras que pode pretender vostede dicir que saldeu unha débeda histórica, porque é verdade que levan anos suficientes como para decir que hai incumplimentos de décadas, porque levan gobernando 12 anos. Pero, xa que por fin o puxo en marcha, pois polo menos nestas vicisitudes do día a día, pois intente agilizar o máximo posible para que despois non lle tiremos das orellas, aínda que non lle afecte no seu rédito electoral, pero sí polo benestar dos veciños, que ao fin e ao cabo, pois 10 kilómetros é un rodeo bastante importante. Un minuto para rematar. Creo que non o necesito. Home, por desgracia, o rédito electoral que se pode sacar nesa zona, dado os poucos habitantes que están a quedar, cada vez é menor. As cousas como son. Pero con cousas como estas van quedar aínda moitos menos. Ainda van desaparecer moito máis. E xa para rematar, home, de usted non podo dicir nada, porque é o primeiro mandato no que está aquí. Agora, falarme do interese que demostrou o alcalde de Navia por esta estrada depois de estar aquí 8 anos como diputado e non cambiar absolutamente nada desa estrada, a verdade que non foi moito, non foi moito, mas eu creo que foi escaso, por non dicir desprecio por a mañá nesta estrada. 8 anos diputado e non se lle tocou. A ustedes non lle podo dicir, é certo, o primeiro mandato no que estuvo, cando menos, empezaron as obras. Fora por motivo que fora, o importante é que se empezaran. Non se van rematar, pero empezáronse. Nada máis, o importante sería que solucionaran o problema que é realmente o que importa nesta cuestión. Votos a favor da moción? Unanimidade. Bueno, hai 2 abstenciones, non? Sí, entón. 3. Moi bo. Venga, aprobada. 3 abstenciones. Urgencia
A justificación da urgencia do Partido Socialista, da moción. Moi ben, a moción de urxencia que presenta o Grupo Provincial Socialista é sobre o Servizo de Transporte Sanitario Urxente Terrestre para a Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia 061 e a urxencia ben motivada porque se veñen de publicar os pregos de cláusulas administrativas e técnicas que rexen este procedimento de contratación e no que a provincia de Lugo novamente sigue sendo lesionada pola planificación de recursos sanitarios proposta pola Xunta de Galicia, pois en este caso pola Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia 061. Como o que pretendemos é trasladar a preocupación da Deputación de Lugo e rogar, solicitar que se suspenda esta contratación e se modifique de xeito que as ambulancias de Lugo, da provincia de Lugo, conten coa mesma dotación que as do resto das provincias de Galicia, entendemos que é urxente xa que están recentemente publicados desde onte estes pregos, o que motivou que tampouco puidésemos presentar a moción con anterioridade, pois non coñecíamos o contido das prescripcións técnicas e administrativas desta contratación. Ben, votos a favor da urxencia? Non. Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a urgencia. 10º punto. E 11º punto, ruegos e preguntas. Deso sí que hai. É un rogo do Partido Popular sobre a carretera que vai do San Piornedo. Ben, esa carretera que vai hacia Piornedo, o acordo por favor, pode... Sí, o acordo ao que se chegara desde a Diputación e a empresa que ten asignado a reparación desa vía era que, unha vez colocadas as lousas como están colocadas, pois o resto da obra se faría nunha época que non chovese. Ibase a cometer nesta primeira parte do ano, pero as augas impediron e técnicamente pois así se concretou de maneira que pois as obras non seguiron para diante ante o riesgo de ejecución que podían ter. Sabido é que naquelas zonas tan pendientes, pois, a cantidad de auga que baixa, a ejecución desas obras traen acompañado, pois, un peligro mismo para a xente que pode estar traballando nelas, e prueba deso é tamén a riada que levou as carreteras por diante. Non obstante, eses desvíos alternativos, ou eses desvíos en precario para que a xente pudese pasar a alimentar o seu ganado tan habilitados. É dicir tamén que a señalización que reiteradamente se colocou foi tirada polo monte abaixo, non se sabe por quen, pero efectivamente a señalización non existe na carretera porque unha vez que se coloca, pois volven a tirala a monte abaixo. Ese é o motivo de que as obras, a señalización tea así, e as obras, espero que agora nesta época de estiaje, que nos vai acompañar, espero, daqui nestes meses, pois o remate desas obras pois concluya, se solucione de maneira rápida a partir de que se comece. Hai unha pregunta do Partido Popular xa de plenos anteriores sobre o parque móvil. Hai unha pregunta sobre o parque móvil, dicir que os equipos de riego nese trimestre que preguntaba pois estuveron nas zonas de Lorenzá, de Sarria, de Viveiro, de Xermade e de Lugo. Os equipos de limpieza estuveron en Lorenzá, no Incio, na Fonsagrada, en Cervantes e en Láncara. E o equipo de bacheo de aglomerado en frío tuvo nas estradas provinciais na 16
11 e na 1607 nas zonas de Castro de Rei e de Cospeito. Esos foi os traballos que desenvolveron os equipos de riego, os equipos de limpieza e o equipo de bacheo en frío. Tendo en conta que esta pregunta se rexistrou o 26 de febreiro e que houve un retraso considerable na contestación, non estaría de máis un pouquiño máis de concreción sobre tempo que estiveron en cada concello e, efectivamente, o tipo de obras que fixeron, non? Tendo en conta o retraso, especialmente, que tivo na contestación. Pensei que estaba fundamentando a resposta dun xeito un pouco máis riguroso. Eu entendía que usted o que quería saber era en que zonas se estuvera traballando, e eu paso as zonas. Usted quer pormenorizadamente e por días nas zonas no que se traballou nas distintas zonas, home, pareceme que ese é un tema que, independientemente que se poda dar, que non é un tema que nos deba preocupar en cuántos días tuveron en cada sitio nin cuántas horas traballaron. Eu creo que eso ven dado precisamente polo funcionamento diario do que é o parque móvil. En aras á transparencia, en primer lugar, creo que é moi acaída a pregunta, pero estou segura que o resto de concellos que non viron o parque móvil nos últimos 12 anos seguramente lle interesaría saber os días que estuvo, que, por certo, tendo en conta unha das propostas que levou o seu secretario xeral en aras ao reequilibrio de fondos e tal, pois creo que ese mesmo espírito e filosofía debía aplicarse á concesión do parque móvil. Creo, se non recordo mal, Lourenzá, Samos, Xermade, Sarria e Lugo, un concello que ten un orzamento superior á Deputación Provincial que teña o parque móvil a disposición do Concello de Lugo, como mínimo resulta un pouco criticable. Criticable non digo que non sea. O sea, usted ten a potestade de criticar todo isto, pero o que sí lle digo, usted preguntoume onde tuveron os equipos, e eu digo onde tuveron os equipos. Eu non teño outra resposta máis que onde tuveron. Tuveron aí. Hai outra parte do Partido Popular sobre permisos de inicio de actividade das residencias, que vai contestar o portavoz. É pregunta registrada o 25 de abril con número de registro 9638. Atópase toda a información nos expedientes de tramitación aos que pode acceder e consultar calquera deputado provincial. E hai preguntas do... Perdón, presidente, eu creo que é unha pregunta concreta que debe ter unha resposta concreta. A pregunta é se os concellos de Trabada e Pol teñen o PIA a nome da Diputación ou dos respectivos concellos. Home, parece unha falta de respeto que me remita a que están nos expedientes. Se quixera ir aos expedientes non lle facía unha pregunta no pleno. A pregunta é moi clara. Téñeno, sí ou non, e a nombre de quen? Eu non sei que opacidade ten usted interese en ocultar. Absolutamente ningún, como tampouco teño en desconfiar da súa capacidade e intelectualidade, polo tanto, reitérolle que se atopa toda a información nos expedientes de tramitación aos que pode acceder e consultar. A maiores, porque antes creo que se confundiu, tamén lle invito a que revise a propia páxina de información da Deputación Provincial que tantos cozos lle produzca para ver que si hai alguna residencia da terceira idade aberta, pese a vostedes, o Partido Popular e as súas trabas e recursos xudiciais. As residencias da Deputación están abertas, lexítima e legal. Presidente, isto non é a pregunta que ocupa, o sea, non me contesta a pregunta e me ven cunha retórica. A pregunta, con arreglo ao reglamento, debe ter unha resposta no pleno de sí ou non, como acaba de facer o vicepresidente. Para ben ou para mal, nos dixo onde estaba. E que hai unha pregunta moi concreta. Teñen permiso e a nombre da Diputación ou dos concellos? Eu creo que por un respeto a esta institución... Señor Armesto, voulle contestar eu. A miña vais a abrir con permiso ou sin permiso. Xa sei que usted está dependiente desto, vale? Así que a vou abrir. Póñase do lado do señor Martínez que a vou abrir, vale? E non hai máis que falar. Eu, a pregunta... Pero... Quédase contente. Eu non teño máis nada que explicar. Vou na abrir. E punto, vale? Vou na abrir.
e miras prela, e tomas polo cu, vale? Caballa... Venga aí, venga. Señor Lino, que a valla... Sí. Home, Manteñamos a calma, por favor, manteñamos a calma. Bueno, usted pode contestar pode gustar a contestación ou non, pero creo que contestou, que ten onde tomar eses datos e eu tamén penso que tampouco ten máis importancia. As preguntas, usted tampouco contesta sempre ao que lle preguntan normalmente, moitas veces... Pero, señor presidente, o reglamento dice que as preguntas terán unha resposta afirmativa ou negativa. Iso é como se o señor vicepresidente me dice que para saber onde estuveron os equipos de rego, que vaya a ver os expedientes a vías e obras. Me parece unha falta de respeto, salvo que non nos teñan. Non é o mismo. Salvo que non nos teñan. Ustedes penso que puderon e poden ver todos os documentos das residencias, e sábeno perfectamente. Señora secretaria, podríanos informar se a pregunta ha de ter unha resposta afirmativa ou negativa ou nos sirve con que nos remitan un expediente? A pregunta, con arreglo ao reglamento, dice que será contestada no sentido que afirmativo ou negativo que sea. Saben ustedes perfectamente que non estaban o nombre dos permisos dos PIER, ou non saben perfectamente. E se lle comunicou á Xunta de Galicia o cambio de titularidade varias veces e non contestou nada. Eso está moi claro. Señor presidente, por alusións. Perdón, usted de momento non ten nada. No, pido a palabra por alusións. Non a ten. Vai a pedir a palabra. Non a ten. Anden a unha a tomar... Non empecemos xa. Non empecemos xa. Usted ten unhas preguntas, xa se contestarán e podrá falar despois. Falo por alusións do que dixo ahora o señor Don Lino. Don Lino mandou unha... Alusión a que? Por eso, mire, aplíquelle a doutrina Martínez. Claro, de falta de respeto e voto. Non ten pelotas a votar o presidente, dase conta, non lle aplica a doutrina Martínez. Venga, vamos, eu creo... Lino. Ahora fillo de madre, home, eu creo, señor presidente, que xa a miña mãe nesto non pinta nada, pero bueno... O primeiro que faltou foi usted que aplaudiu. Que le faltei yo? Aplaudiu. Sí, hombre, pues vóteme por aplaudir, pero non deixe que me insulten. Entón, un respeto. É que a intervención merecía un aplauso. Respeto. A intervención merecía un aplauso. Eu pídolle a palabra, señor presidente, por alusións. Vai ter a palabra Nombrouse a miña mãe, a primeira vez que nesta institución acho que son un fillo de mala mãe, é que se me manda a tomar polo cu. Obviamente non creo que me dé. Pero bueno, eu creo que eso merece unha reprobación e unha resposta por parte de usted e votalo fora. Porque usted votou a min por menos, señor presidente. Claro. Home, claro que está reprobado. Por favor, les pido que voto os dous fora. Por favor, eu non teño que estar discutindo con este señor. Lino. Espero que coste en acta todo isto. Lino. Eu espero que coste en acta todo isto. Lino. Porque a falta de respeto total e absoluta. E, desde logo, a actuación súa sí que merece ser reprobado. Porque aquí ten usted que defender a todos os diputados, non só os seus. E cando Manolo Martínez fixo algo, según usted, de moita menor importancia, e nada votou no fora. Non lle dixo 3 veces alto, ou 3 veces fora. No, traga e traga porque compañeiro seu e amigo seu. Pero é un mal educado e unha falta de respeto total e absoluta a esta institución e aos diputados. Ben, hai unhas preguntas... Lino. No, ao xulgado me llevou usted, señor. Don Lino. Pero abra lo que quiera. Non estamos falando deso. Estamos falando da falta de respeto dos insultos que lle dirixiu a un diputado desta institución. Abra usted o que queira. Faga o que queira. Xa o fan. Porque de estar abertas lexítima e legalmente, non. Están abrindo e abrironas ilegalmente. Claro, están desesperados, pois desespérense, pero que as residencias foron ustedes. Nos abandonamos, nestes momentos, abandonamos este pleno, porque é unha mágoa que remata así esta legislatura. O Bloque Nacionalista Galego abandona este pleno. Volvo a pedir a palabra por alusións. Teñoa ou non a teño? Quedan unhas preguntas do diputado non escrito que se van a contestar. Democracia e transparencia. Home, leva falando media hora.
Que quere, algo máis aínda? Que xa está ben. Contestamos as preguntas de Manuel Martínez. Quen deu a orden de realizar a inscripción no Registro Xeral de Bens e que y consultado el registro de la propiedad sigue a nombre de su clusa, al igual que las pies para su apertura. Foi un acordo. Que contesta pregunta a pregunta ou todo xunto? Unha orden do órgano competente, un acordo tomado polo órgano competente. Señor presidente, me parece que teño dereito a intervención, se me intervienen os outros, non sei, se o regulamento ahora tamén para min é Está outro. contestando, non sei que quere máis, de verdade. No, quero lle preguntar... Que lle diga quen é o órgano competente, como me dixo outras veces. Exactamente. Pois, estudio, como xa lle dixen máis veces, o órgano competente é quen toma as decisións e pode tomar as decisións. Pois, home, pero se quadas un órgano competente eu non me enterei. Claro, é que decir cal é o órgano competente e o presidente da Diputación non saber cal é o órgano competente que manda nesta institución, manda truco. Pero bueno, vale, acepto ya a resposta. Siguiente pregunta. O diputado non ha escrito que leva aquí toda a vida tamén deberá saber cal é o órgano competente. Pero son torpe. É que esta legislatura non sei todavía que regulamento se está aplicando. Se o novo, se o vello, se o seu... É que depende. Depende usted da decisión que toma cada día. Según como se levante, utilizamos un regulamento ou outro. Siga. Fixo varias preguntas sobre a subrogación, que tamén lle vou contestar. Está no expediente, no que ten a contestación está no expediente, no que ten usted consulta cando queira. Cal, pero ahora a que me está contestando ahora? Xa creo que se lle comunicou. A cal me contesta? A todas. Están todas ali no expediente, están moi ben onde velas. E podía contestarme a primeira, que leo ya eu. ¿Quién ha inventado este... Xa lle está contestado. No, teño dereito a intervención, señor presidente. Como? Que teño dereito a contestarlle. Claro, conteste. Ou os outros poden contestar e Manolo Martínez non. Pero xa lle contestei. Pero podrei ter unha intervención que teño dereito a ela, ou non se podo? Se quere deixo aquí toda a tarde, podese quedar aquí toda a tarde. No me quedo aquí toda a tarde, no. Quero puntualizar o que usted me afirma. Claro, e por que teño que oírlo eu toda a tarde aquí usted? Coño, porque o dice o regulamento e usted debe de contestarme fehaciente e claramente. Poderá estar de acordo co que conteste ou non. Eso sí, podo entendelo. Como dixo antes Argelio, pode estar de acordo co que lle contesta ou non. Digo usted máis ou menos. Eu contestar, contestelle. Usted pediu consulta ao expediente. No expediente están todas estas contestacións que pediu usted. Todas. Pero vamos a ver, señor presidente. Eu pediría á secretaria que leera como se tramitan aquí as preguntas, porque... Resulta que despois da contestación hai un turno de intervención e usted está cercenando. Non, hai un turno. A pregunta non hai turno de intervención, contéstase. Por escrito ou oral. Non ten turno de intervención. Eu podo replicar, normalmente señor presidente. Normalmente se deixa. Non é o mismo, normalmente. O sea que cando fala Manolo Martínez non ten dereito a replicar. Tamén entendo eu que, claro, ten que contestar así ou non contestar, porque isto, como dixo o Partido Popular, é unha tomadura de pelo total e absoluto e unha falta de respeto. Pero, bueno, cada día, isto xa rematou, como dixeron aí, cada día acabase e acercase o final. Pero, desde logo, isto sí que é un circo e usted cree ou non. E non lle crecen os enanos. Non. Gracias, enhoraboa pola transparencia e a claridade e, desde logo, polo apoio que me deu como diputado ante os insultos e descalificacións de don Lino. Eso agradezco yo profundamente. E imagino que esta institución tamén. Muchas gracias. Bueno, pues levantamos a sesión, se non hai máis temas.